Moi ben, bo día a todos. Empezamos o pleno do mes de xaneiro. Señor secretario, ten a palabra. Segunda orden do día desta sesión ordinaria de hoxe, sobre día 28 de xaneiro de 17 horas. O primeiro punto é a aprobación que se procede de dúas actas. Unha extraordinaria, número 15, o día 21 de dezembro, que non se trata por súa sesión para ser elaborado, e outra, a ordinaria do día 7 de xaneiro. Se hai algo que decir, que corregir ou modificar. Entendo que non, pasamos ao punto seguinte. Vamos por unanimidade, entonces. Punto 2, decreto de alcaldía, dación de conta. O señor alcalde dictó desde a data da anterior convocatoria de decembro unha serie de resoluciones e decretos que constan aquí no expediente ata a data da convocatoria desta sesión. Poden obtener copias e quedan enterados. Moi ben, continúe, por favor. Punto 3, expediente de reconocimiento extrajudicial de créditos. Siempre. Bos días a todos, tal e como vos comentei nas comisións informativas, cando cambiamos de ano natural e chegan facturas de consumos que se fixeron durante o 2015, pois hai que traer a pleno o reconocimiento extrajudicial de créditos. Correspóndese con facturas de gas natural e a factura do mes de decembro de Sogama. Seguinte punto, por favor. Todos quedan aprobados por unanimidade, por siguiente, non? Punto número 5, non? No, 4. Informe de morosidade do Concello de Lalín e do Padroado Cultural de Lalín, correspondente ao cuarto trimestre de 2015. A Tesorería dá conta do informe de morosidade do cuarto trimestre do ano pasado, 2015, cos documentos que teñen que formar, non? Os intereses, o prazo medio de pago. O prazo medio de pago foi de 12 días. Os cadros e os distintos documentos forman parte do expediente. Como decía antes, o período medio de pago foi de 12 días durante o cuarto trimestre do ano 2015. Quedan enterados. Punto número 5. Expediente de levantamiento de reparo suspensivo relativo ao reconocimiento da obriga e a ordenación de pago. Isto que nos explica? Tere, non? O tema... este é o de Pedreira. Queres explicarlo, Marta? Sí, adiante, por favor. Claro, é o primeiro. O de Pedreira. Eso refírese a unha factura dun abogado de defensa do Concello no Parking Europa que se contratou sin procedimento administrativo pertinente. Moi ben, non sei se teñen algo que decir. Nos estamos de acordo toda vez que se chegou a un acordo para retirar o contencioso. Como en seu momento os abogados entendemos, aunque ás veces o criterio de intervención pode ser distinto, que unha relación basada na mutua confianza debido a que calquer tipo de concurso neso no seu momento o asesorado polo asesor xurídico do Concello nos pareceu ben contratar a ese señor. Unha vez que terminou o proceso, pois a nos parece normal que se pague e que se levante ese reparo. Moi ben. Punto 6. O expediente de levantamiento tamén suspensivo relativo á prórroga do convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a FEGAN e a Diputacións Provinciales en materia de emergencia, os GES, e da prórroga dos contratos laborais do persoal que están adscritos a dicho servicio. Tamén é unha dación de contas. Bueno, creo que queda suficientemente explicado no anunciado. Non sei se queren decir algo. Cale, que non sei cal é que ten... Os GES. O de adición ao convenio do GES que se fai entre a FEGAN e a Xunta de Galicia. Simplemente preguntar, non estamos de acordo con que se prorrogue os GES. O que se nos dixo na FEGAN no seu momento é que non habría ningún tipo de problema, polo tanto, porque aquí ten que vir este recoñecemento
Bueno, intervención entendo que ten outro criterio, non? Se o queres explicar. Pois os outros concellos non tiveron ese... Nos baseamos no informe de prórroga da Xunta de Galicia e o propio criterio da FEGAN, precisamente. Eu digo que estou de acordo en que se lle prorroga o GESA, que se faga como hai que facer, pero o que non entendo é que unha vez que chegou a un acordo a FEGAN e a Xunta de Galicia, porque desde aquí deste concello se lle ponen estas pegas cando noutros concellos que teñen un similar problema non fixeron eso. Claro, non sei que pasou moitos concellos. Habería que verlo. A ver. Claro, depende. Lógicamente nós temos... Vamos a ver. O feito de que nós teñamos unha fonte de financiación para un persoal, o que che deba dicindo a xurisprudencia do xulgado social, o que están sometidos ao GES, porque son contratados laborais, é que non che impide o cumprimento da legislación laboral. A legislación laboral, para os contratos de obra e servicio, permite unha duración máxima de 3 anos. É que a obra e servicio sexa unha actividade diferenciada dentro da actividade concreta da empresa. Eu no meu informe fago referencia a que como o GES sí que ten unha actividade diferenciada na medida que de carácter supramunicipal. É bastante extraño que un concello exerce funcións fora do seu término municipal, neste caso os GES fano porque son supramunicipais, como vos sabedes. Sin embargo, non se pode superar o período máximo que se establece para a contratación laboral, que son 3 anos. Se nos prorrogamos máis alá de agosto de 2016, vamos máis alá dos 3 anos, estaríamos colaborando para que se convirta en personal indefinido. Ben, eu podo estar de acordo con eso, pero aquí o principal problema non é ese escollo. O principal problema que está ocurrindo pasou con Urgumir, porque se foi un tema que vivimos en primeira persoa, pasou con Urgumir que algúns concellos ao final, cando decidiron desfacerse do Urgumir, que nós non aguantámoslo hasta o final, cando decidiron desfacerse do Urgumir, ocorreu que algúns foron a magistratura e condenáronos e o concello tuvo que readmitir. No, o concello na administración laboral non readmite, paga indemnización por despido procedente. Bueno, pois tuvo que pagar indemnización. E iso viña motivado por algo que pode ocurrir aquí. É o único que teño que decir sobre este punto. É que perfectamente o di a interventora no informe que pon aquí. A interventora debe indicar que existe a existencia dunha adenda ao convenio de financiación do grupo de emerxencias, pero despois pon aquí ben claro que iso realmente é onde pode vir o problema. Recordar a obriga de que os traballadores se dediquen ao servicio concreto para que foron contratados, non podendo destinarse a outras tarefas porque senón se incumplirían os requisitos establecidos para ser considerado un contrato temporal por obra e servicio. Aquí en la lei non se está cumplindo, aquí en la lei os GES fan de todo. Eso é un problema que ides ter, eu advirto con tempo, é dicir, o GES é para facer, está perfectamente definido que teñen que facer o GES. Aquí fan de todo, parecen chicos de los recaos, fan absolutamente de todo, e por lo tanto, como fan absolutamente de todo, cando pasen estes plazos, ten en conta que se fan máis labores das que están estipuladas para o GES, van vos reclamar que sexa personal fixo do Concello, e aquí advirto perfectamente a interventora. Que conste que hai unha nova vía que se está abrindo, de feito, na adenda ao convenio, non se fala de obra servicio como se falou na primeira vez cando se contratou o GES, sino que se fala de interinidades. É dicir, non habría na modificaciones de toda a xura de empleo público que se establece a posibilidade de contratar interinos para actividades concretas. Está pensado, por exemplo, para obradoiros, para insértates, e si cadra, neste caso, tal e como ven a adenda, tamén para estes casos particulares. Nós temos o handicap anterior de que xa os tíamos contratados desde 2013. De acordo, eu pido o que di vostede claramente no informe. Non poden destinarse a outras tarefas porque senón se incumplirían os requisitos establecidos para ser considerado un contrato temporal por obra ou servicio. Eu simplemente fago referencia a eso. No resto estamos de acordo. Moi ben. Algo máis? Nada máis. Quedan enteros entonces. Entonces pasamos ao punto seguinte. O punto 7, expediente de decisión gratuita do uso dunha parcela de propiedade municipal da Fundación Galicia Verde para a creación dunha horta comunitaria ecolóxica e a aprobación do convenio de colaboración. Ten a palabra a Concelleira de Medio Ambiente. Bo día a todos e a todas. O expediente este que tenemos aquí, que é a cesión gratuita da parcela e o convenio coa Fundación Galicia Verde, este foi un expediente que a verdade estamos moi contentos porque se fixo en tempo récord. É unha iniciativa que creemos importante para este pobo, que va a ser con autoxestión dos veciños e veciñas de Lalín, dirixido cos técnicos da Fundación Galicia Verde, para sensibilizar
sensibilizar o cuidado no medio ambiente que tanta falta fai, solidaridade entre todos, e tamén o ecoloxismo, porque creemos que o futuro está traballando no ecoloxismo. Entonces, isto é algo que nos gustaría continuar. Esta é a primeira parcela que vamos a utilizar para isto. Nos gustaría continuar con outras parcelas que temos polo centro da vila, que non están todo cuidadas como nos gustaría. Isto tamén é unha forma de responsabilizar os veciños, que as parcelas que son do Concello son de todos, en vez de botar lixo ou non telas como es debido, tanto entre o Concello e os veciños, pois telas de outra forma pois moito máis mellorables e aproveitamento para todos e todas. De momento, pois, nada máis. Moi ben, polo Partido Popular, Manolo de Castro. Bueno, moi bons días a todos. Sí, pareceme ben o que se está facendo, pero tiña algunha pregunta. Isto, de momento, temos hai 15 personas, dixeron que isto... Como se fixo este reparto? Elixiuse así 15 personas a eso? Ou algo para escribirse? A ver, contame un poquinho isto, a ver, porque é un poquinho... A ver, que no Concello de Lalín solo 15 personas, dixo, bueno, é fácil de conseguirlas, pero al menos acláranos así un poquinho, non a pregunta non é con mala intención, que non se dixo as comisións informativas, pero simplemente para saber algo. Sei que mala intención nunca están nas preguntas, por eso me consta. Non, vamos a ver, estuvo publicado tanto na prensa como no Concello para apuntarse a xente. A prioridade era, que así estaba publicado, os veciños do alrededor da parcela. Si tenían prioridade todos os que viveran cerca. Tiñen máis prioridade, se llevan máis puntos, os veciños que tiñan menos, porque tamén queremos que os nenos se vayan implicando na ecoloxía e no cuidado do medio ambiente. Despois, se non se cumplía, o sea, os que vivían al lado, podían entrar veciños do outro lado. Si que viñeron xente que non correspondía a la zona, se está en reserva, con a idea de continuar estas parcelas en outro lado. E se alguén se dá de baixa, se lle chama a esas reservas que están. É o que se estuvo facendo. Ben, pois, aclarado isto, se eso é así tal cual como me dice, entonces entendo que, bueno, para empezar, pois non está mal, pero despois estaremos atentos porque isto, claro, o que é necesario e o que sería bo é que todos os veciños de Lalín tuveran acceso a unha parcela que nos xa quixemos facer este detalle. Entonces, pois, non vamos simplemente a ter, vamos estar atentos a esta situación e despois veremos a ver como funciona. Non máis que decir sobre este tema. Celia vai preparando kilómetros cuadrados para que todos os veciños de Lalín. Vale. Como te queres? Vamos a ver, esta parcela é comunitaria, non é como en outros sitios que se fai por parcelas e cada veciño ten o seu metros cuadrados. Esta é todo para todos, que é diferente. Despois tamén se pode contemplar en outras parcelas si hacer parcelas individuales, entonces eso é un convenio diferente. Hai que sacar a concurso e cada un se lle pide outro requisito, pero esta non, esta é comunitaria. O sea, as 15 persoas traballan todas para todos, e o que, como dixemos outra vez, todo o que sea excedente vai para o banco de alimentos. Non hai... Sí, vale, vamos a ver. Vale, Celia, venga, seguimos. Manolo de Castro vai te acusar de bolivariano, isto de todos para todos, isto é un concepto... Comunismo... Disculpa, alcalde, que... Home, eu suelo normalmente falar por mí mismo. Sí. O sea, hasta agora non acusei. Non sei. Hasta agora non fixo. Moi ben. Cando faga, pois pode dicirlo, hasta agora non fixo. Moitas gracias. De todas formas, eu teño algo que decirlo. Os temos iso faremos nas preguntas, teño algo que decirlo ao alcalde, se me permite agora decirlo, pois xa fago e xa non falo máis, ou se non, esperamos as preguntas.
Se non cale para sempre. No, non ten que ver con esta moción, é con un Sí, detalle. adiante. No, por favor, adiante. É un robo. Permito, yo, dígame. Dígame, Manolo, sí. No. A ver, perdón, é que Non é unha pregunta, nin é eso, pero bueno, Manolo, un detalle. o pleno dirixou, a palabra como tú. A ver, como usted queira. Falemos despois, non pasa nada. Pero entón non é como eu quero, é como queres ti. Queres ti? A ver, facémoslo adiante. Vale. Vamos a ver, eu teño que dicir que trago aquí como un recao dos vecinos de Maceira que tuveron un problema ca pista a causa desta agua que veu fuerte estes días de atrás. Entonces automáticamente chamaron a min tamén, eu me devo chamar ao Concello, que cando o leite lle dixo que non me volvía máis recoller o leite se non arreglaban a pista. Aquí tuveron un problema, aquí o Concello dixo que non había un peso, pediron unha pala tamén, dixeron que non había, pediron un pisón, dixeron que estaba ocupado, e todos os vecinos vimos obligados a facer eles as obras e pagalas do seu propio bolsillo. Eu sei que antes estuveron ali xa mirando a situación, por lo tanto, controlen esa situación ustedes ven, ou eu creo que é necesario que se tuviese no Concello que tiña que arreglar esa pista, pois que falen con eles, que den as facturas, e que o Concello que lle mire esa situación. Tomamos conta do seu rogo. Moi ben. Vale. Non, Miguel, deixo, eu creo que perder o tempo. Seguinte punto. No, hai que votar, hai que votar, perdón. Pois votamos a da horta. Votos a favor do tema da horta. E votos en contra, abstención Partido Popular. Seguinte punto, por favor. Punto 8, mocións do Grupo de Goberno. A primeira moción Cal é a primeira? ben referida a adopción de medidas que eviten o uso de recursos públicos do Concello con fines partidistas electorais. Sí, señor Teniente Alcalde, ten a palabra. Moi ben, pois tendo en conta que para este goberno a participación cidadá, pero tamén o uso escrupuloso dos diferentes medios, tanto humanos como materiais, que ten o Concello, debe ser única e exclusivamente para a acción de goberno, para os beneficios dos cidadáns. Nunca deberán utilizarse ese tipo de recursos para o beneficio partidista ou electoral dun determinado grupo de goberno. Desde que este goberno tomou posesión, pois atopamos datos que nos levan a decatarnos de que se estaba facendo un uso partidista deses recursos. Non é unha cuestión únicamente punitiva, aparte creo que é unha cuestión sobradamente demostrada que eso ocorría deste xeito, tanto en cuestións económicas de retribucións dos traballadores como na utilización do persoal de confianza para levar a cabo as campañas electorais non só do Partido Popular de Lalín, senón do Partido Popular de algúns concellos desta comarca. Eu creo que eso ten que acabar, igual, pois, evidentemente, pois, son tempos que cambian, ás veces, cando se está tanto tempo no poder, confúndese o que é o goberno co partido, incluso nun xeito poderíamos decir casi inocente, pero que está claro que eso non debe suceder. Entonces, nós, xa sin mirar atrás, queremos nos poñer eses deberes para que nunca máis volva a suceder. É dicir, nin volva a suceder con nós, nin volva a suceder con ninguén que chegue a este goberno, sexa da cor que sexa. Nós temos hai unha serie de propostas, é dicir, o acordo inclúe, digamos que non se volva a repetir isto, e faremos unha serie de propostas como pode ser que o compromiso dos gobernos é non usar nin medios técnicos nin humanos do Concello nas campañas electorais. Regular a participación, isto poño aquí, pero sei que máis ou menos iba cumplindo, é dicir, isto non é unha acusación. Este segundo punto. Regular a participación dos diferentes candidatos na radio municipal. Vale? E quero dicir que a radio municipal tampouco foi sospeitosa nestes anos de excesiva parcialidade. Evidentemente, o goberno sempre ten máis accesos á radio municipal. Ben, outro punto sería que, salvo cuestións excepcionais, debidamente, é dicir, todas son propostas para facer a posteriori, pero que, digamos, é a liña que vai seguir este goberno.
E esperamos que, no futuro, gobernos que veñan aquí sigan esta mesma liña. E en que, salvo cuestións adicionais debidamente justificadas, a productividade de funcionarios en período electoral non poderá exceder un 10% das medias dos últimos 6 meses, incluindo non só as eleccións locais, senón tamén as eleccións xerais, autonómicas e europeas. E, por último, tamén que a productividade de cargos de confianza, se se chega a pagar, terá a condición de excepcionalidade, é dicir, non poderá ser regular, mensual, todos os meses, como viene sucedendo. Será excepcional, non poderá ser fixa, e terá un límite, e en non exceder o 15% das retribucións anuais dese persoal. Eu creo que son propostas de cara ao futuro que limitan a posibilidade dun uso inadecuado dos recursos municipais. Se digo un uso inadecuado que en algúns casos non é ético, en outros casos incluso pode non ser legal. Por tanto, creo que debemos facer os deberes e ese é o noso cometido. Espero que estemos todos á altura das circunstancias, porque un día gobernan uns, outro día gobernan outros, e creo que a sociedade nos está reclamando que sexamos absolutamente escrupulosos cos usos dos cartos públicos. É dicir, todo o que sale na prensa, de xeito repetido, non fai máis que avergoñar os cidadáns. E creo que a exemplaridade que debemos mostrar nos gobernos, tanto os municipais como máis de outras administracións, ten que ser seria, rigurosa e pensando sempre na exemplaridade das contas públicas. Nada máis. Sí, señores do Partido Popular. Ben, eu creo que o revisionismo en certas circunstancias pode ser bo, pero en circunstancias de vivir unha democracia creo que hai que leválo con cuidado. E digo que hai que leválo con cuidado porque vostedes con esta moción o que pretenden é embarrar o campo de xogo, intentando meternos un dedo nun ollo dicíndonos que nós o facíamos mal. Eu vou dicir unha cousa, señor Ayer. Perdón, señor González. Nós temos a conciencia tranquila. Aunque vostedes pensen que non, nós temos a conciencia tranquila. E o que fixemos parecenos perfectamente legal e axustado a dereito. Miren, isto ben motivado, esta moción, para decir que vostedes que son moi bons e que non van facer uso da institución para os seus fins partidistas. Pero eso supoño que está na intención de todos os grupos políticos, non só unha de vostedes, porque ademais hai unhas normas que hai que cumprir e senón, pois para eso están os tribunais. Por lo tanto, mire, nos leccións de democracia non aceptamos. Outra cousa é que a regla do xogo, se vostedes, como todo está cambiando, e é certo unha cousa que di vostede, de que o cidadán cabrea moito, máximo en tempos como os que estamos vivindo de crisis, que estar vendo no medio de comunicación constantemente esas cousas. E non estou de acordo, pero isto forma parte da responsabilidade dos distintos grupos que conforman unha corporación. E vostedes traen a colación esta moción para, de algún xeito, perdonarnos a vida, porque nos fixémoslo mal, pero vostedes, señores do Partido Popular, fixeronlo mal, pero nós agora queremos facelo moi ben. E miren, eu non sei se dan conta de que teñen que saber que o pendrive que se me deu a min con eses datos que en teoría había aquí, eu xe dixen a vostede nas comisións informativas que se deu a equivocar del. Creo que non me deron o correcto. Pero mire, eu tamén, lóxicamente, non son xurista e consultei, non? Asegurolle que nese pendrive e máis nos datos que me pasaron aos medios de comunicación naquel día tan esplendoroso donde decían que iba a arder Troya, hai unha clara vulneración da Lei de Protección de Datos. Revisen vostedes o que lle pasaron aos medios de comunicación locais. Revisen, pídele por favor que o revisen. E logo consulten ao xurista. E verán que meteron o foco
a gamba hasta o Corbellón. Non sei como se dice Corbejón en gallego, pero bueno, hasta a Beaca. Meteron a zanca hasta a Beaca. Porque eses datos que vostede lle pasaron aos medios non lles podían haber pasado. Porque si dicía ben o concelleiro de Novas Tecnoloxías, Tomás, o outro día, de que ti podes abrir un documento sin querer ou querendo si está nun sitio público. O que non podes é fazer uso del. Entón, vostedes abriron e fixeron uso del dándolle aos medios de comunicación. E aí é onde está a vulneración. Aí é onde está a vulneración da lei de protección de datos. Eu só lle pido que o consulten. Por tanto, mire, con respecto á moción, nos, no estrito senso, non temos nada que decir, pero a moción esta é un canto sol que o que dice é: señores, somos moi bueniños, e a partir de agora imos cumplir a legalidade vixente. Dixen de medidas concretas que van quedar recollidas na acta, Sí, bueno, medidas concretas que na moción non veñen, Isto da radio, non sei, eu pulo non molín aquí. Espero negocialas tamén con vostedes que igual algún día... A ver, se vostede o que quere é facer, agora levase moito o tema de decálogos e por aí, decálogos de boas prácticas, se vostede quere facer unha cosa deles, conte connosco. Agora, vostede non pense que nós somos uns ninos da teta e que nos pode meter un dedo nun ollo é dicir que non nos considero tontos. Entón, esa é a diferencia. Para o que sea de razón, o que sexa de razón, nós estamos dispostos a negocialo. Pero o que non estamos dispostos é que se nos tome por tontos. Eu pedín documentación sobre o que nos acusaban vostedes o día 22 de outubro do ano pasado. Contéstaseme cun decreto da alcaldía que di: considerando que esta documentación non forma parte de ningún expediente de competencia da Secretaría ou que se atope baixo a súa custodia, en base ao anteriormente exposto, denego a expedición do certificado de informes solicitados. Non obstante, cando se inicie un expediente administrativo, poderá solicitar o estímulo oportuno. Cando se inicie un expediente administrativo. Ese mismo día, ese é un decreto da alcaldía de data 31 de xullo. Ese mismo día, o día 31 de xullo de 2015, dice: a alcaldía, tendo en conta que se están a realizar labores de recopilación e investigación da documentación atopada aos efectos da súa posterior clasificación, non resulta posible acceder ao solicitado porque se así fose podría obstruirse dita investigación. É dicir, a alcaldía recoñece que se está recopilando cousas e que se está investigando unha documentación atopada e clasificándoa, e que darnos esa documentación supoñería obstruir dita investigación. Por certo, dita investigación que xa fora comunicada aos medios de comunicación vulnerando claramente a lei de protección de datos, porque nos enterámonos pola prensa. E dice que está facendo, bueno, ainda así, aceptando o pulpo como animal de compañía, sigue dicindo, en base ao anteriormente exposto e tendo en conta a práctica municipal do sometro do traballo administrativo ou a incoación de tal, denegar o acceso a documentación solicitada, non obstante, cando estén rematadas as labores de investigación, en todo caso, antes deses transcurridos 2 meses dende a súa solicitud de resolverse a súa petición. Pasaron os 2 meses, non se resolveu a miña petición e as labores de investigación non sei se están rematadas ou non, eso terán que dicir vostedes. Por tanto, mire, se vostede con esta moción o que pretende que cheguemos a un acordo aos distintos grupos políticos para, por así chamarlle, para o exercicio de boas prácticas, que, por certo, que é un apartado da Lei de Transparencia que acaba de entrar en vigor hai un mes, pois eu estou de acordo, porque a Lei de boas prácticas, a Lei de Transparencia, por certo, terían que estar traballando xa no regulamento, porque hai un regulamento complexo e que habría que ir facendo. Vaya rematando a primeira intervención, por favor. Eu sei que e xa remato. Eu sei que canto antes habría que telo en marcha, que é difícil, que é complexo, que moitos concellos ainda non o fixeron, pero habría que ir traballando nel, que non sei se están traballando vostedes. Por tanto, nesa ordenanza, si pode ir recollido perfectamente isto e o que queiran vostedes. Ahora, non pretendan vostedes decirnos que nós o fixemos mal e que vostedes o queren facer ben, porque, desde o meu punto de vista, existen irregularidades na tramitación do expediente dos ordenadores, existen irregularidades flagrantes. Dicíame vostede outro día se queríamos unha comisión de investigación. Eu, cando queira sentamos, eu agradecería, se o termina ben, que houbera unha reunión de portavoces e que faláramos deste tema. Señor concelleiro, remate este primeiro turno, se remándole o segundo turno, se así o desexa.
Os larienses queren que se me expliquen as cousas como debido e non que se dé unha versión desde un único punto de vista e logo outro de a contraria. Por tanto, nós estamos de acordo en que, de acordo ca lei de transparencia, se elabore canto antes unha ordenanza, pero, lógicamente, a moción esta que fan aquí a nos parecemos un canto sol porque nós non infringimos para nada ninguna norma. Moitas gracias. Lara, tes a palabra, se queres. Evidente. Sí. Bos días a todos e a todas. Perdón. Realmente non teño nada máis que añadir en canto a este tema. Eu creo que empregar recursos públicos para algo que pode ser unha campaña electoral pois que é demasiado grave, sobre todo tendo en conta que basicamente se estamos aquí é porque a veciñanza nos escolleu e porque realmente o que temos que facer é administrar os cartos para eles e para eles, non somente para outras cousas. Señor Teniente Alcalde. Gracias. Non falo para falar, evidentemente, e evidentemente tamén falo con datos. A parte dos datos esgrimidos no pleno anterior sobre a utilización da retribución dos funcionarios como arma electoral, tamén teño que dicirlle que o día 23 de maio no servidor do Concello relativo aos ordenadores do servizo de prensa había 800.000 archivos máis que o día 27 de maio. É dicir, nos ordenadores do servicio de prensa o día 27 de maio había 800.000 arquivos menos que o día 23 de maio. O día 24 foron as eleccións e púidose constatar un borrado continuado e masivo de arquivos neses ordenadores. Que pasa? Que dun xeito casual, absolutamente casual, unha carpeta que non foi borrada, pois empezamos a preguntarnos que pasou aquí? E foi cando se detectou eso. Detectouse un borrado masivo. Está claro que o servidor do Concello tamén fai copias de seguridade, entón, bueno, pois non houve máis que ir ao servidor do Concello para que apareceran todos eses arquivos. E eu, o señor Crespo, normalmente di, non era cousas que nos mandaban de fora e abríamos aquí. E eu quero dicirle que non, que eso non é certo. Non é certo porque aquí facíase, no Concello de Lalín, facíase todo o das campañas, ou gran parte das campañas, do Partido Popular, nos períodos preelectorais e electorais. Actos programados en campaña, autor do arquivo, unha das persoas que traballan na prensa, con todo o cronograma, presentación para a Veracruz, merecemento a falo do ano 2011, por exemplo. Área Deportivo Regueiriño, Dítico Cena, convocatoria, portal, montaxe, folletos, cartéis, argumentario Crespo. Quen fai o argumentario do señor Crespo, que era o candidato do Partido Popular? Que é non se é alcalde. Pero argumentario que é? Non sei. Argumentario. Pero que non só quedaba aí a cousa. Por exemplo, teño aquí outro do 19 de maio de 2011, onde están feitos por personal, así pon o arquivo, así pon autor, non vou dicir o nome, pero pon o nome do autor, e o autor é unha persoa que estaba a salario deste Concello. O nome de que no Abreu. Non, do autor. De que no Abreu. Pois entón deron o pendrive equivocado. Autor é propietario. Non sei que me dou o pendrive. Autor é propietario. Logo. Non. Pois entón deron o pendrive. Déxeme que veo. Autor é propietario. Autoridades compañeiro da lista do Partido Popular, amigo candidato da alcaldía. Vecinos e veciñas, benvido a este mito central do PP na Golada. Autor, unha persona que traballa aquí. O mesmo lle podo ensinar de Silleda. Dice exactamente carpeta creada por... Carpeta creada por, autor este. É o que pon aí no servidor, vamos. Bueno, e logo xa os argumentarios de campaña, que tamén se fase de aquí, están no servidor do Concello, servidor do ADE, non? É curioso, vou ler unha cosa, porque estas cosas logo fan historia, non? E fala aquí do candidato Rafael Cuiña, e di, é justamente o contrario do que quere vender. Non, vou dicir outro.
non foi quen de llegar dar ao seu cuñado e amigo Nicolás Casares o mínimo respeto de non presentarse as eleccións en contra dele. Pois mira usted as curiosidades do destino. Eu públicamente quero che pedir disculpas, isto quede claro, estou encantado contigo ahora de tenente alcalde, pero pediche disculpas por terme presentado. Bueno, sinto moito que acabaras como alcalde, home. Quería ser eu, paso me presentei. Ben, dito isto, está claro que xa pasou. A mí non me parece ético. Lara, non pasou, é que sabe unha cousa, están abrindo unha espita mala, non pasou. Segurolle que no próximo pleno enterarase vostede de que non pasou. Lara, xa yo digo, non se preocupe, vostedes queren comisión, van a ter estos dentes comisión e o que faga falta, non se preocupe. Mire, ou eu estou equivocado, ou pensáis que me deron señor Crespo Iglesias como yo pode ser. Señor Crespo Iglesias non ten a palabra, tampouco la quero retirar. Si quere hasta que madea. Si quere, señor Crespo Iglesias, no, espera hasta que madea, non se preocupe. Remate, señor tenente alcalde. Supoño, mire, eu salgo que eu non lle digo pendrive, pero estes arquivos estou seguro que van ali, porque vai todo relativo ao ano 2011. Todo, absolutamente todo. Tamén é certo que son tantos arquivos que igual non deu tempo de verlos a fondo e mirar as propiedades dos arquivos, que o que hai que mirar non só o contido, son as propiedades. Isto é o que había. Sí que me dou tempo. Queremos cambiar? Pois podemos cambiar. E o noso compromiso está en cambiar. E iso é o que había. Ahora, se quere usted ir por outras vías, nos aceptamos ir por outras vías. Vale. Señor Crespo, bueno, quen designa o Partido Popular ten a palabra. Eu creo que vostedes, cando me deron o pendrive, non o viron ou me deron o que non era. De verdad que o creo. Deberon me dar un que non era para min, sino que era para alguén distinto de min. Eu mandei me analizar, obviamente si son moitos arquivos. O que ven ali son arquivos que na maioría dos casos non falan de ningún autor, sino que son arquivos abertos e logo manexados para pasarme a min. Mire, eu non sei se vostede cree que nós que llevamos facer desde aquí a campaña o alcalde da Golada, por poñer un exemplo, eso non pasou a manteca, non o fixemos. Se me pregunta a mí, eu contesto que sí. Bueno, pois, como os coñezo moitos anos que eu aseguro que nós desde aquí non lle fixemos a campaña ao alcalde da Golada, primeiro porque non lle fai falta, que está máis sobrado que a nós. Dixen a todo alcalde, aquí era un discurso para un membro da súa candidatura. Ben, eu que lle digo é que, mire, vostedes chegaron aquí, e nese aspecto entraron como un elefante na cacharrería, sin o máis mínimo rigor, dedicáronse a investigar o que ustedes lle pareceu, sin ningún procedimento, saltándose a torera todo o procedimento legal, que yo espero poder demostrar. O procedimento legal era borralo todo, non? Non, o procedimento legal, deixenme falar, o procedimento legal era falar co secretario da corporación e dicirlle, oye, topamos isto aquí, como facemos de acordo ca lei? Como facemos de acordo ca lei? Ábrese unha investigación, fais un decreto de apertura de investigación, investigase, e logo dásenos audiencia, a nós tamén, dásenos audiencia para decir, aparece isto que tedes que decir, ese como se fai un proceso normal de investigación, porque algunhas cousas que vostedes lles parece que son pouco menos que o descubrimento da América, son tonterías, porque mire, nós estuvemos vendo pendrive, salvo que non me deran o que é, salvo que non me deran o pendrive que sexa, que tamén teñer miñas dúbidas, pero por certo, o problema é que a documentación que hai nese pendrive, a maioría, foi pasada aos medios de comunicación locais. Iso é ilegal. Que o sepan que é ilegal. Consulte, non só lhe pido que consulte. É ilegal. A mí usted pode fazer a investigación que queiran e podemos investigar o que queiran. E nós temos que ter audiencia. E despois nos alegamos o que estimemos oportuno e logo hai unhas conclusións desa comisión de investigación e cada un ten que responder do seu e nós temos que responder do noso. Pero vostedes o que non poden intentar facer o que lles pareza, o que lles peta por o artículo 33 e logo, sin máis, agarrar a dicir os do PP son malos e nós somos bueniños. Non. Fagan as cousas con procedimento. O procedimento está para iso. E eu non digo que a nós nos perdonen, a nós nos teñen que perdonar a vida. Non vayan de perdonar vidas por aí, porque non o queremos, Nos queremos responder do que fixemos, porque sentímonos moi orgullosos do que fixemos e asegurolles que todo o que nos fixemos, eu creo que se adapta perfectamente á legalidade vixente. Dicíamos vostede outro día nas comisións informativas, é que desde o punto de vista moral, oiga, mire, vou explicar, cando ti tes personal de confianza, e non me digan vostedes que fan o contrario,
porque eu aseguro, non me digan que vostedes fan o contrario, cando tes personal de confianza, co teu personal, pregúntaslle e faz cousas que teñen que ver contigo que a tua actividade profesional normal, porque mire, se eu estou aquí levando, se eu teño unha axenda do Concello e ao mesmo tempo que son candidato ou que estamos nunha campaña política se non son municipales, teño unha serie de actos, eu teño que cadrar a miña agenda, digamos, de actividades municipales que a miña agenda política, e é normal que no gabinete a miña secretaria. Pero mire unha cousa, eu vou explicar unha cousa, mire, eu non necesito que me fagan discursos, que sabe que os darei normal ou ben, pero gracias a Dios deso non teño problema. Eu necesito que me fagan discursos. Comentas moito eso por arriba. Eu non necesito que me fagan discursos. Eu sei dar discursos perfectamente e improvisados dun momento para outro, solamente teño que ter un pequeno conocimiento do tema, e se non o teño tamén sei falar, e sei moito conocimiento dos temas porque levo moitos anos en política, non por listo, sino por vello. Así que eu que lles digo é que se sean rigurosos nos seus ataques á oposición, porque mire, vostedes teñen que gobernar este povo e ás veces dá a sensación de que teñen un chip cambiado e dedícanse a facerlle oposición á oposición. E iso de facerlle oposición á oposición é o que fan algunhas corporacións que non son precisamente moi democráticas. Por tanto, o que lle digo é que a nós non nos teñen que fazer oposición. Non somos a oposición. Dedíquense a gobernar e nós dediquémonos a fiscalizar a labor de goberno, como sempre se fixo, porque eu podo asegurar que o que ocorreu en moitos procesos de la LIN ca oposición, nós estamos a anos luz e poderemos demostralo de que estamos a anos luz como se facía nesta casa, porque que as cousas de comer non se xoga. Por tanto, señor González, mire, a min parece moi ben que vostede queira quedar de guai e que vostede queira quedar de que son o máis transparente do mundo, pero no momento de mostras andando. Vostedes como goberno non poden pretender pasar por riba da oposición. Vostedes teñen que nos respetar, sobre todo porque hai unha oposición que é unha oposición moi cualificada, porque temos cualificada me refiro en canto a representatividade. Nós temos case o 50%, 45% da representación deste povo. Tendo 45% da representación deste povo, aunque vostedes legítimamente teñen 11 votos e nós temos 10, creo que nos debían respetar bastante máis a hora de tomar certas determinacións. A mí acusábanme de un montón de cousas cando eu era unha hermanita de caridade ao lado de ustedes, Señor Concello, vaya rematando, por favor. En resumen, que nós nesta moción fagan vostedes o que estimen oportuno, eu instolle a que, se quere, a retire e no convenio e no código de boas prácticas de acordo ca lei que acaba de entrar en vigor de transparencia, pactemos un decálogo pero dennos audiencia, non fagan vostedes un decálogo, dennos audiencia e se queren estamos dispostos, pero non nos estén constantemente intentando meter un dedo no mollo porque non é ortodoxo desde o punto de vista político, porque nós somos oposición e vostedes queren facernos oposición a nós, e o que lles pido é que gobernen e que nos deixen fazer oposición, nada máis. Moi ben, vou a rematar este punto antes de proceder á votación dicindo que este goberno de la LIN se compromete, cando deixe de serlo, espero que sexa dentro de bastantes anos, a non facer ningún borrado masivo de información do Concello. Comprometémonos a non facer campañas electorais e diseñalas dende ordenadores que son recursos propios do Concello. En canto ás críticas de facer oposición a oposición, mandamoslle un saúdo ao expresidente Zapatero e ao propio bipartito da Xunta, aos que, sen dúbida, o Partido Popular nunca fai referencia. Esta cuestión non estamos falando de legalidade, estamos falando de ética. Para poder entrar en debate sobre ética, o primeiro que hai que ter é tela. Determinadas actitudes parece que non se corresponden con actitudes excesivamente éticas. Eu creo que o povo de la LIN ten dereito a saber as cifras que acaba de desglosar o señor teniente alcalde do que estaba pasando no gabinete da alcaldía, e que isto que transmitimos por unha cuestión de transparencia que creemos que debe ter. Eu como alcalde de la LIN sinto moi avergonzado dese tipo de comportamentos, teño que decirlo, e espero que se algún día teño un comportamento semellante a este respecto, utilizando recursos públicos para fines partidarios, que tanto a xustiza como a ciudadanía nos reproche electoralmente. Procedemos á votación. Din final,
procedemos a votación. Votos a favor da moción do Grupo de Goberno? É que nós non imos a votar. Votos en contra, abstencións, Partido Popular. Non, nós non votamos. Non vamos a votar porque vostede se cerra como lle dá a gana. Señor secretario, o Partido Popular non vota. Seguinte punto, por favor. Seguinte moción. A seguinte moción do Grupo de Goberno ven referida ao cambio de emplazamento da parada de taxi da Plaza da Torre. É unha cuestión de orden. Non ten a palabra, señor concelleiro. Pero ten unha cuestión de orden. Dígame. A ver, as mocións, non sei por que non é ningún reproche, pero gustaríame que a partir de agora se puxeran como se deben poñer, e a cada moción nun punto de orden do día. Non é lógico poñer moción do Grupo de Goberno, que nunca sabemos cal se vai tratar, porque parece aquí un cachondeo, esta, aquela, busco os papeles. Vale, termino ya a falar isto nunha xunta de portavoces. Por unha diputación, si se pon, cada moción ten un punto, da igual o orden. Que vostede siga na diputación, é certo. Bueno, falamos unha xunta de portavoces, se lle parece. Aunque non siga na diputación, estou en moitos anos. Este tema. Sí, falamos, non hai problema. Con respecto á seguinte moción, ten a palabra o concelleiro señor Vilariño. A da Plaza da Torre. Sí, xa teño, gracias a Lara, si non? Nada, os días, bueno, esta é unha moción que efectivamente non tiña por que vir este debate a pleno, pero entendemos que este goberno, unha decisión política clara e que imos argumentar, pois quixemos así trasladala para darlle o máxima transparencia, coñecemento e, desde logo, debate, non? E nese sentido nos partimos para que se entendan as decisións, se se queren entender, pero nos en todo caso pensamos que estamos cheos de argumentos nesta decisión, e argumentos evidentemente que corresponden a criterios de beneficio do interés xeral dos nosos veciños. E precisamente do que se fala do modelo que este goberno municipal ten de vila, de como se ten que estruturar e como se ten que organizar en termos de convivencia, sí, no que é o seu tránsito e no que é a súa forma incluso de diseño. E partimos que non existen modelos tamén exportables, porque pensamos que sería un error pensar que isto, un modelo que funciona noutro concello, pois o podes copiar e pegar, eso non funciona. Nos pensamos que temos que facer o noso propio modelo e que eso vai ser a clave de que funcione ben. E un modelo que desde logo non pasa por obras, xa o anunciamos, que este mandato vai a ser así, non pasa por facer obras faraónicas, senón por mellorar a calidade urbana como eixo central da actuación deste goberno. E pensamos tamén que un pobo que ten que ser, o propio pobo ten que ser o centro de vida, un centro de socialización dos veciños e non de expulsión dos cidadáns dos espazos públicos. Isto, desde logo, son os antecedentes para que se entenda cal é a nosa visión do que ten que ser o noso modelo de vila, non? E así tomamos a decisión, non? Partindo dunha problemática concreta, entendíamos que o traslado da Praza da Torre para, desde logo, a Rúa Colón pois non parte de ningún capricho, senón que parte, desde logo, unha problemática concreta que, en base ao anterior, o que nos levou a tomar esta decisión, non? Que era evidente que a localización desta parada ali pois impedía e impide a día de hoxe desarrollar o potencial de medre que ten esa zona, tanto lúdico como comercial, é máis que evidente. Poñela en valor, nos entendemos que recuperar a zona peonil para os habitantes e os visitantes do noso concello, desde logo, hai poñer moi en valor esa zona, unha zona que a día de hoxe, desde logo, é a única peonil no máis estrito termo da palabra, non? E, polo tanto, entendíamos que había que dotarla dese sentido. Por unha cuestión de seguridade vial, todos coincidiremos e todas que é un perigo potencial como ali se está, e non un debate ademais deste goberno, un debate, se queren vostedes, se tiramos de meroteca que vostedes mesmos teñen admitido ao longo de moitos anos, non é unha afirmación tan siquera deste goberno, e tamén, obviamente, nada inventado por parte nosa, de numerosas queixas, porque xa que se fala de queixas de comerciantes, de veciños, etcétera, etcétera, non? Isto é do que partimos, e sobre todo pensando que é un espacio idóneo
un espacio idóneo a ubicación para onde se vai trasladar, para o que é a Rúa Colón. Cando a veces escoitamos falar a certa xente, parece que os estamos mandando para Don Ramiro, como vostedes alguna vez chegaron a propoñer, pero esa non é a localización que non lle estamos o enclave onde os vamos localizar, sino que un enclave a menos de 50 metros, con maior visibilidade da que teñen na actualidade, e unha zona, desde logo, que non é unha zona morta, como algún quiso vender, sino que é unha zona que se vai revalorizar coa ubicación e posta en marcha ali da nova biblioteca, unha zona que, desde logo, vai ter non só visibilidade, sino que vai ter un auxe, desde logo, de vida e de tránsito radicalmente distinto á situación a que se atopa na actualidade, non? Por lo tanto, nos aquí non tomamos ninguna decisión por capricho, querer fastidiar os intereses legítimos de ningún colectivo, sino todo o contrario. Estamos convencidos que esta decisión precisamente beneficia claramente o conxunto da ciudadanía, pero tamén beneficia ao sector en concreto co seu traslado, non? E aí, efectivamente, cando hai estas cousas, pois, bueno, pois hai críticas moi legítimas, insisto, moi legítimas, pero que nós temos todo o dereito e estamos convencidos a non compartilas e a que, ademais, son erradas, non? E, sobre todo, bueno, pois falamos, supoño que se irá a colación, do que é unha recollida de sinaturas, non vamos valorar, nin que, obviamente, unha recollida de sinaturas non é vinculante, que, ademais, claro, unha recollida de sinaturas do menos do 2% tamén sería un argumento para este goberno decir que, bueno, pues que nos dá máis razón, porque ao contrario, os que non asinaron estarían en contra desa ubicación. Non vamos partir desa premisa de razonamento, non? Pero tamén facemos abertamente na idea de dialogar e de informar un chamamento a que precisamente con un cambio que este goberno fixo de participación, que con esas asignaturas o colectivo, cando queira e desese... Vaya rematando, por favor. Gracias. É que, se lo digo a eles, tamén digo a nos mesmos. Veña, adiante. Pois poda ter oportunidade de ter voz e que se escoite e de plantexar aquí as súas demandas, non? Nós, desde o goberno, temos claro unha cuestión que se dialogou desde o primeiro momento, non se falou unha, nin dúas, nin tres veces con eles, en reunións, en termos individuais e en termos colectivos. Déronselles alternativas, incluso a escoller, plantexáronse distintas ubicacións e incluso a actual para onde se vai ir é a que eles escolleron desas alternativas, non? Bueno, fronte a isto houve cousas, bueno, pues moi destacadas, non? Mentiras, malos entendidos, argumentos que desde logo quero rebatir porque non compartimos, non? Vamos a ver, se falaba, a mí un argumento que me fastidia como o tema da accesibilidade, non? Bueno, eso dista moito de ser verdade, non? E se nos vamos, nos desde logo temos, se vamos á lei da 4/2013 o 30 de maio de transporte público de persoas, pois vemos desde logo onde pon, digo, porque vostedes tamén dixeron que incumplíamos os protocolos, entón, pois vamos aos protocolos estrictos, non? Entón, nos temos a competencia, para iso somos goberno, de facer os cambios de localización e vemos que o que pon naqueles concellos que constate que non saca de forma voluntaria os porcentaxes, porque aquí hai dúas cuestións. Hai que sacada accesibilidade, non hai o que dixeron que non era unha zona para a xente con problemas de accesibilidade, todo o contrario, incluso máis, a lei obliga non ao concello, sino ao propio gremio a facilitar esa accesibilidade, o pon clarísimo, e se non ya leo. E segundo, tamén pon que da accesibilidade hai que ter un 5%. Naqueles concellos en que se constate que non se acaba de forma voluntaria os titulares de licencias de taxis persistentes a porcentaxe de taxis adaptadas establecida no Real Decreto, o correspondente concello poderá optar e exixir ás persoas titulares das últimas licencias de taxi otorgadas que presten un servicio mediante taxis adaptados. Ben, nós temos unha permisibilidade consciente respecto a este gremio. Estamos falando que ese 5% de 27 taxis actuais, vostedes chegaron a ter 49 taxis. Na actualidade hai 27.
e se pasa, e aquí tamén somos permisivos coas licenzas. Digo, porque cuidado co que vostedes din de atacar un gremio cando é todo contrario a postura deste goberno. E ese 5% obrigatorio aquí non se acaba, porque só hai un, e serían dous os que acabaran ese 2%. Pero, desde logo, non temos nin tan siquiera ese axuste para, desde logo, non perxudicar en ningún momento, se é que, desde logo, ese servicio se dá. Non, desde logo, fixemos un plantexamento perxudicial de cambiar outro tipo de paradas, como incluso se quiso decir, non? Ou que non se lle deu a audiencia, todo o contrario, este goberno foi moi dialogante, precisamente, incluso escoitando moitas veces o que non había que escoitar. Frente a isto, e o que lle fala non se asusta, non se asusta do tema, vostedes son oposición, efectivamente, e ante un conflito como este, bueno, pois intentaron sacar rédito, e o que lles fala non lle di como crítica, para eso son oposición, pero desde logo vostedes non neguen que se situaron nesa posición, unha posición ademais bastante cobarde, porque non fan o que incluso quixeron facer. Eu teño aquí, tirando a hemeroteca, incluso do 7 de abril do 2009, como vostedes lle propoñían unha concelleira que despois a desautorizaron precisamente o cambio que agora estamos propoñendo. Xa este debate, miren vostedes de que ano veñen, e que non é un debate, desde logo, por cambiar a ninguén. Estou rematando. Seguimos na segunda volta. Sí, un segundo, así xa, se me fai falta, xa non teño unha segunda volta. Vou rematando. E tamén os cacharon a vostedes, os medios de comunicación, cando precisamente se dirixían a un membro desta corporación do Partido Popular para ver que é o que tiñan que facer. Por tanto, sitúense dun lado ou de outro, sitúense se están por un modelo ou se están por outro, e sitúense, desde logo, se están por entorpecer claramente o están por construir. Esta é a nosa decisión. E tamén lles anuncio que o día 10 de febreiro é a data tope que Telefónica ten para facer o cambio da cabina, do que é o cableado, para poder, desde a brigada, facer o cambio ubicada na nova ubicación, no que é a Rúa Colón. Por lo tanto, o día 11, se non se fai antes, en función do que precisamente non vai estar nos adiante no tempo, o día 11 sí que lle podemos adiantar que os taxistas van estar nesa parada que, desde logo, é unha decisión firme, con valentía, e unha decisión que queremos insistir lles vai beneficiar, e se non o tempo, a súa situación e, desde logo, a súa actividade económica, e xa non por falar que o que nos leva, desde logo, ao interés xeral que, desde logo, vai cambiar unha zona e o que é o contexto do que son as nosas rúas. Gracias. Moitas gracias, señores do Partido Popular. Ben, a verdade é que a vostedes gustalle moito o teatro, e o teatro, lóxicamente, ten uns actores e ten unha escena. Trátase de representar un papel cando convén, neste caso o grupo de goberno. Decía ben o concelleiro do BNG e voceiro nesta moción que isto non tiña por que vir a pleno, e efectivamente non tiña por que vir a pleno. Eu lembro-lle ao voceiro do BNG que no pleno constitutivo o grupo de goberno propuxo vaciar o pleno na xunta de goberno. Nós, como habíamos feito nós tamén, votamos a favor, pero o Bloque votou en contra. Eu estou me replantexando de traer ao próximo pleno aquí unha emenda, ou seja, unha proposta para que as delegacións de pleno da Xunta de Goberno que fixemos, cambiálas, a ver que voto o BNG. Co voto do BNG xa nos chega. Quere que yo adiante? Non, xa sei o que vai a facer, non teño ninguna dúbida, pero o BNG votou en contra de vaciar o pleno na Xunta de Goberno, e agora os asuntos que foron valeirados na Xunta de Goberno traenos ao pleno porque lles convén. Pareceme estupendo, pero para iso non son estes xogos, porque se vostedes realmente queren traer isto ao pleno, que non é competencia de pleno, traigan, teñen todo o dereito, pero iso márcase dentro dunha actuación teatral. Mire, vostedes ningunean os taxistas, e ninguneanos porque
pensan que nós estamos detrás deles. E podo lle asegurar que non é así. Non é así ni moito menos. E eu non digo que non se cambien paradas. Mire, nós, ao longo dos anos que estuvemos mandando neste Concello, creamos paradas novas, cambiamos moitísimas. Pero sempre fixemos con consenso. E é certo que di vostede, e que iba a dicir eu, de que nós esa parada intentamos cambiar. E máis, o concelleiro delegado daquelas, Camilo González Bodaño, había tomado xa as medidas físicas para trasladar a cabina de teléfono e incluso poñer unha de máis acorde cos tempos, porque aquela é unha cabina bastante cutre. E unha vez que xa tomamos as medidas e xa habíamos solicitado a Telefónica o cambio da mesma, paramos porque os taxistas viñeron falar primeiro co concelleiro e despois comigo e nos explicaron a súa problemática e as súas penurias co tema do cambio de ubicación. Motivo por o que o deixamos naquel momento en stand-by. Nós non decimos que non se cambien as paradas, non se equivoquen vostedes. Nós o que decimos é que se fagan de acordo coa normativa. É dicir, a lei 4 do 2013, 30 de maio, de transporte público, di claramente: los ayuntamientos ou a entidade competente, en castelán, dun área territorial de prestación conxunta, señalarán os lugares de parada nos que os taxis podan estacionar á espera de pasaxeiros e pasaxeiras, facilitando o seu emprazamento o acceso a persoas con mobilidade reducida. E logo dice, para a ubicación, modificación, que é o caso, ou supresión de parada de taxi, darase audiencia ás asociacións profesionais e representativas do sector, aquí non se lle dou, e ás asociacións representativas de persoas e consumidores. A ver, referime precisamente ao que é a lei de normativa, e eu expliquei precisamente como que non se lle deu audiencia, como que non ten accesibilidade, é que cumplimos escrupulosamente. Perdóname, é que ese é o primeiro punto. A ver, o artigo 30 ten dous apartados. O primeiro, facilitando o seu emplazamento no acceso ás persoas con mobilidade reducida. El punto 2 dir, para a ubicación, modificación, que é o caso, ou supresión da parada de taxi, darase audiencia ás asociacións profesionais representativas do sector. Aquí a que audiencia se lle dou ás asociacións representativas do sector e ás asociacións representativas de persoas consumidoras e usuarias. Douselle audiencia a algunha asociación de usuarios ou consumidores ou a representativas. Vou a pregunta ao revés, a que non se lle deu? Pregunto, a que non se lle deu audiencia? Pois, eu polo que teño entendido, a audiencia, a asociación, os taxistas non se lle deu audiencia. Como que non? Nos reunimos os 4 por que non todo vale, señor Crespo, non todo vale. Non todo vale. As asociacións profesionais que hai de taxi, hai unha a nivel provincial, hai outra galega, perdón, e a da Lalín, vostedes ningunean que os taxistas recolleran casi 400. Ahora cambiamos de tema, ahora xa de repente non falamos da audiencia, falamos das... Dicen que nós, que estuvemos detrás, mire, vostedes non escoitaron os taxistas, que queren reunirse con vostedes e non escoitan, falan o que vostedes estimen oportuno, é o seu problema. Non nos traigan aquí ao pleno para facer un paripé. Vostedes teñen competencias e teñen que gobernar. Se vostedes os queren escoitar, ala vostedes, se non os queren escoitar, ala vostedes, pero traen ao pleno para fazer un paripé. Ese é o que poñemos nós de manifiesto, que non poden traer aquí ao pleno, porque mire, eso leva aparexado que sai un desequilibrio económico, porque o réxime económico, o artigo 40, di que a prestación do servicio de taxi estará suxeta a un réxime de tarifas obrigatorias que habrán de garantizar a cobertura do coste real do servicio das condiciones. As tarifas podrán ser revisadas periódicamente, etc. Isto quere dicir que se hai desequilibrio económico, hai que revisar as tarifas, en primer lugar, e para cambialos, que vostedes teñen todo o dereito do mundo a cambialos. Nós non estamos dicindo que non nos cambien, nós non estamos dicindo que non cambien a parada. Eu quixen a cambiar porque entendín que non era o sitio adecuado. Eu non me arrugo, eu quixen a cambiar dali onde van poñer vostedes, exactamente para o mismo sitio, xa se tomaran as medidas para a cabina de teléfono. En Baineina, porque escoiteinos a eles, e non a un, nin a dous, porque é un colectivo que ten varios portavoces, como vostedes, varios voceiros, como vostedes saben, escoiteinos a todos. Facía gala o alcalde de que a un me votara do meu despacho. Esa é unha anécdota, e non ten nada que ver xusto co tema das paradas. Mire, é unha persoa que entra no meu despacho e me falta o respeto dunha maneira descarada, non lle podo tolerar. Como vostede, asegúrolle que non lle tolera.
un cidadán senta no seu despacho e lle propón calquer cousa que a vostede non lle guste, pero con respeto, obviamente vostede gustará máis ou menos e non por eso vota do despacho. Ahora, se lle falta a súa dignidade, oiga, mire, eu sou unha hermanita de caridade ao lado do dictador ou dictador, das formas que ten vostede. É dicir, eu sou unha hermanita de caridade, eu seguro que me dixo ese taxista a min. Se lle di a vostede, non o bota do despacho, sale pola ventana. Porque eu coñezo a vostede e máis conozco a min. Entende? Sale pola ventana e se vai que ir á Plaza de Galicia máis ou menos ao medio. Pola altura. Entón, eu quero independentemente do patético nivel da súa intervención, pode rematando se quere. En canto ao argumental eu podo os insultos persoais tamén exactamente eu os insultos persoais non lle dediquei, é vostede quen constantemente me está insultando nos distintos medios de comunicación e nas redes sociais, porque vostede é o que me acusa a mí de intolerante. Fíñese por favor a moción se ten a pero é que a moción, miren, vostedes traen aquí que non me deben traer e depois queren que lle diga o que vostedes queren oír. Vai ter un segundo turno, paso a palabra ao concelleiro Vilariño e despois ten outro turno se quere. Señor Vilariño, adiante, por favor. Poña o micrófono se tan amol. No, digo porque estamos emitindo en directo este exercicio de transparencia nunca coñecido na historia deste concello. Bueno, vamos a ver. A cuestión é que non se escoita, habría que arreglar eso, pois que é moi mal. Que ahora se escoita mesmo, Eu o que me dicen, eu non o sei. Vale. Ben, estamos facendo unha representación teatral de vostede, non? O que estamos exercendo é o dereito primeiro a adoptar o pleno dos debates que entendemos importantes nesta vila e que nós así os tomamos e que o máis doado para este grupo de goberno era non traelo, aprendendo do anterior goberno, non traelo aquí, executar, facer uso da maioría absoluta e punto. Nos lonxe diso non exercemos de teatreiros, sino que facemos é darlle a vostedes a oportunidade, desde logo, de rebatir un tema que por atrás prenden con gasolina lume, pero que por diante sabemos que teñen unha postura distinto, non? Vostede que traen a este pleno esta moción porque lles convén. Claro, chocan esa afirmación, pero por que nos convén? Eso que o que a mí nos convén porque desde logo é un tema que é máis que evidente que é necesario facer nesta vila. Eu creo que o seu subconsciente traiciona, efectivamente, claro que convén, porque eu creo que a xente percibe a necesidade de tomar esta decisión política. E unha decisión, insisto, valiente e sobre todo decidida no sentido de que non vai perjudicar a ninguén, todo o contrario. Que máis dixo vostede? O da normativa, mira, eu teño aquí a lei, incluso a teño en galego, fíxese. E a cumplimos rigurosamente e tanto na lei de discapacidade como no cambio que se refería do artigo 30 do apartado 1 e 2 que non vou ler, que se os leu vostede, nos está con esa lectura dando a razón. E se a parte da lei tamén temos o Real Decreto 1544/2007 onde regula tamén o tema das paradas de taxi que ven a darnos a razón. A que non recibimos? Eu creo que este goberno, si pecou, que nunca se vai pecar, é en falar demais co sector. Se falou en tres reunións oficiais, por chamalas así. Oficiais e eu lle dou máis. Entón un pacto taxistas minte. E eu lle dou, é un problema de cada quen. Eu lle dou os datos de nomes e apelidos, incluso a última reunión, claro, igual, os taxistas que viñeron ao despacho do alcalde e onde estábamos, Lara, Nicolás, Rafa e eu, era a representación deles, viñeron todos os que quixeron, todos. Entón, cuidado co que se di. Eu podo facer unha cousa un pequeno inciso. Reuniuse e que, como insisto que creo que non todo vale para enganar a xente, reuniuse primeiro a concelleira Katia Borcindo con eles o día que coincidía no Hotel Palacio con mitin do Partido Socialista. Reuníme eu personalmente con eles na parada o día das eleccións últimas.
Reunimos, como acaba de escribir o señor concelleiro Francisco Vilariño, con os portavoces do goberno, todos os que quixeron venir, no despacho da alcaldía. Podemos ir con un megáfono pola rúa para falar deste tema. Despois desa reunión, chamaronte a ti un acordo, chamaron a mí, e dixeron que manos libres o acordo a todos os que estaban a cambiar a parada de abaixo. Poden... bueno, despois remato, así continúa usted, desculpe. No, digo, e despois, individualmente, eu creo que quedarían poucos por falar tamén. Poucos por falar. Entón, eu, de verdade, quero dicir, cada un é responsable das súas afirmacións, pero os datos que estamos dando son innegables e son auténtica realidade. Como a mesma realidade, permítame lerlle un parágrafo dun xornal onde pon durante a mañá de onte tiña previsto registrar asignaturas, algo que se fixo a última hora. En torno ás 11:30 un dos taxistas contactou telefónicamente co edil do PP Antonio Rodríguez para coñecer o procedimento, pois inicialmente pensaron que as asignaturas serían elevadas ao pleno por este grupo político. Estes profesionais afirman que a recollida de asignaturas partido do sector e co PP solamente acudiron para pedir asesoramento. Isto non o di este goberno, o di eles tamén, e o papel que vostedes... Di un medio de comunicación. Bueno, claro que para nós, desde logo, este medio... Para mí é un medio de comunicación. Para este goberno é un medio de comunicación ten credibilidade. A mí ten credibilidade. Entón, pero non dixen eu, xa. Polo tanto, esta é a situación. Insisto, a situación favorable e a situación de respeto e de defensa do interés xeral e de que se acabou os privilexios. E isto ten que ser entendible e o conxunto da cidadanía de Lalín é unha medida que reclama, e insisto, e a vamos facer, e ten data de efectividade, que xa lle anunciei, e que, por tanto, deixémonos de malmeter, deixémonos de mentiras, e nós imos levar adiante o noso proxecto de vida, e isto, desde logo, é fundamental, pero non por intereses, incluso algún tivo atrevimento de expoñer, que nós, desde logo, non defendemos, sino, insisto, por o interés xeral dos nosos vecinos. Señores do Partido Popular. Xa dixen na miña primeira intervención, e volvo a afirmalo, de que nós non estamos en contra de que se cambien as paradas. Cambiamos dúas e creamos 3 novas ao largo dos nosos mandatos. Pero hai unha cousa que nos diferencia de vostedes, e é que as cambiamos con consenso. Eu acuso a vostedes de falta de diálogo, porque nós sempre que cambiamos unha parada, chegamos a un acordo con eles, e non houve ningún mal rollo, chegamos a un acordo con eles, e podo asegurar que non foi fácil, porque cando estaba na rúa principal e os cambiamos para ali, non era o meu desexo cambiálos para ali, eu quería cambiálos para outro sitio, donde agora van poñer vostedes, pero para pactalo con eles, para poder chegar a un acordo con eles polas boas, por eso aceptei esa ubicación actual, porque claro que non todo vale, e ti como concelleiro podedes impoñer unha norma, en este caso o goberno está legitimado para facelo, pero eu que os acuso non é de que o fagan, porque a mí tamén me gustaría facelo, quixo non facer o que vostedes fan, estou non reconocendo, pero que os acuso a vostedes de falta de diálogo. Eu non o fixen porque dialoguei con eles e convenceronme de que se perxudicaban dunha maneira importante. O mellor convenceron mal convencido, o mellor son eu fácil de convencer. Non o creo, porque eu seguro que xa habíamos tomado medidas para ubicar a nova cabina de teléfono. Por lo tanto, nada que obxetar con que vostedes cambien as paradas de taxis, eu niso estaría a favor. O único que lles reclamo, o que lles reclamamos desde o Partido Popular, motivo polo que imos votar en contra, é de que os acusamos de falta de diálogo, que é do que presumen. E como dixo outro, dice, dime do que presumes e direixe o que careces. Bueno, pois neste caso cúmplese ese axioma, e é que vostedes presumen de ser o goberno máis dialogante do mundo, é mentira, porque non son o goberno máis dialogante do mundo, son menos dialogantes que nós. Nós estas cousas fixémolas por consenso ao longo de 37 anos. Vale? Por tanto, para o bo e para o malo, nos aguantamos o pau que nos toca. Moitas gracias, señor Crespo. Eu vou a rematar este punto antes da votación, como dixen antes tamén, dicindo que este goberno non é discutible o que vou decir. Reunise 3 veces cos taxistas. 3 veces.
A primeira, a concelleira Katia Porcino. A segunda, o alcalde na parada. A terceira, os portavoces cos representantes dos taxistas no despacho da alcaldía. Non é debatible isto, é dicir, temos o diálogo tal, e despois desa, como me han dixo o tenente alcalde, despois de salir desa reunión, cuestión de que antes de unha hora chamaron aos propios taxistas dicindo exactamente onde querían ir, porque había tamén a posibilidade da Rúa Observatoria, había varias, onde querían ir para a baixada da Colón, cara a biblioteca, uns cara abaixo para forrar combustible e dous cara arriba, que era para que se visualizase esa parada, que se ve, por certo, no mesmo momento que o sacerdote está dando as hostias na misa, vese de frente a parada. O sitio máis visual que eso, eu creo que é complicado ter en la línea. Punto segundo, con respecto... Con respecto ao que vostede di dos diálogos, todo eso tal, eu estou autorizado a decir por un taxista literalmente o que, porque público estou autorizado a decirlo por ele, vou decir textualmente, non facer ningún tipo de valoración, simplemente vou decir. O taxista que votaron do Concello son eu, señor José Soto Pérez, e foi nunha reunión que tiveramos todos polo cambio da calle Colón, a que agora nos mandas, para pasar a torre actual. Nesta reunión, basicamente, dedicouse a vacilar e a rirse de nós, o cal eso non lle paso a ninguén, sexa o alcalde quen sexa. E basicamente díxenlle, váyase vostede a vacilar, non sei que. Daquelas había moitos vellos e decían llamen a todo isto. Disto fai 10 anos, botóme fora e dixo que mentre el fora alcalde tiña prohibida a entrada no seu despacho. E despois recalca aquí que vostede dixo que de continuar con esta actitude que se iba a mandar a don Ramiro. Eu podo ser un pouco dictador. Non, ainda non rematei. Isto, eu podo parecer un pouco dictador, pero estas formas moi predemocráticas non parecen. Non parece. Isto, despois, que os pillaron, esta frase que gusta tan... A mí gusta me levar un poquinho máis a linguaxe, porque creo que este pleno o merece. Isto de pillados co carrito de... Cando un xornalista ve que diante del que chaman ao señor Rodríguez, que seguramente levou un gran susto, que estás falando diante da prensa, bueno, seguramente levou un gran susto, e o propio taxista pediu ao xornalista, por favor, non pones isto na prensa o día seguinte, tal e cual. Bueno, vostedes no pleno anterior dixeron que non andaban detrás de nada desto, tal, e de repente pasaron a, cando os pillaron a decir que sí, que os estábamos asesorando, vamos, de nada, a asesoralos, etcétera, etcétera. A mí os propios taxistas contaronme quen do Partido Popular diseñou a folliña esa de recollida de firmes. Sabíamos tantas cosas, por eso decimos en prensa que sabíamos que o Partido Popular estaban detrás. O que pasa é que cando ese xornalista, perdón, ainda non rematei, cando ese xornalista ao que vostede quitalle credibilidade na súa información, que para min ten toda a credibilidade do mundo, sí, sabe do que falo, perfectamente. Cosas que no pleno non podo falar. Non, pero sí que falaba do taxista. No, cando vostede di que o xornalista non ten credibilidade na súa información, non, como a mí non o coñece seguro, pero bueno, non vou entrar en ese debate. Pillou a este taxista falando co señor Antonio Rodríguez. A verdade é que o diálogo tivo que ser moi interesante dun punto de vista intelectual. Pois seguramente porque o que nos insulta son vostedes aos. Eu quero decir que nunca o que vostedes queiran, eu quero decir que nunca vacilarei a un taxista, como din eles que facía vostede, que nunca votarei, que nunca votarei, que ahora acúdense a eso, que nunca votarei a un taxista do despacho da alcaldía con exabruptos, e que nunca amenazarei a un sector como o sector dos taxistas en enviálos a don Ramiro en contra dos seus intereses. Creemos que isto é o mellor. Eu non digo eu, o digo o señor José Soto Pérez. Eu o que estou dicindo que este goberno está facendo o que cree que é o mellor para os taxistas e que o mellor para esa zona de desenvolvemento peronil, para a seguridade, entre outras cosas de menos, porque creemos que este verán, coa apertura de novos negocios, vai haber moitísimos nenos por ali e que hai moitos comerciantes que non queren ali aos taxistas, non por eles, senón pola ubicación dos coches, quero decir, dos coches. E nada máis, o señor Rodríguez pode seguir facendo o seu traballo de oposición, que é moi lexítimo, nos respetámoslo, aínda que vostedes nos plenos sigan dicindo que non están detrás de nada, e a prensa
tristemente os pille. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor da moción do Partido Popular, o sea, do Grupo de Goberno. Si vostede fai ese tipo de intervención votos en contra, que non é de recibo, que vostede faga ese tipo de intervención, que faga acusacións e que non deixe rebatilo. Eu non fago acusacións, digo que non é de recibo. Vostede non pode deixar para o último unhas acusacións que fai a miña persoa e sin que eu teña oportunidade de rebatir. Non pode, mira, teño un día moi largo, non teño moitas ganas de debatir con vostede. Vou dicir que isto eu non estou acusando, estou dicindo nomes e apelidos, non estou dicindo eu. Pero, mire, por eso vostede o trouxo a pleno. Ahora nos damos conta porque vostede, para convertir isto nunha feira, por eso trouxo a pleno unha cousa que non tiña necesidade de vir. Porque se vostede me ia levar isto por outra vía, non tiña por que vir a pleno. Claro. Isto tamén. Non tiña por que vir a pleno. Vale, non é certo que eu non o acuso, señor Crespo. Eu non o acuso. Sempre está o tema intelectual de Antonio Rodríguez. O que di, si, a colla asesora. Eu o que digo é, punto 1, a prensa di o que di, que vostedes estaban detrás da declaración. Claro que pode decir o que le dá gana, claro que pode. Claro que pode decir. A ver, ahora, a prensa di que vostedes estaban detrás da operación porque foron pillados en fragante. Punto 1, e o taxista di o que di da súa actitude que non vou a valorar eu, pero infragante. Eu vou dicir que este alcalde nunca vai facer isto. Mire, nunca vai facer isto. Eu pido que respecte os profesionais tamén. Según o que os profesionais están dicindo, mire, que non o digo eu, que mellor non é certo, eu digo que din eles. Mire, nada máis. Non é de recibo que vostede está facendo dirixindo este pleno. Non é de recibo. Deixa vostede. Non, pero é que usted compórtase como auténtico dictador. Como auténtico dictador. No, por favor, pero aquí... Porque non é dictador é o que amenaza os taxistas e vota ao seu despacho. Eso é o demócrata. Vostede agarra e cerra facendo acusacións. Mire, os cerramentos dos debates son... Como molesta cando espina. Non para que vostede diga o que nos queremos oír, pero sí para non facer acusacións que despois non podemos rebatir. Que pena que non haxa grabación dos plenos dos últimos anos. Sí, que pena, eso digo eu, que pena que non haxa grabación de todo. Moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor desta moción. Votos a favor desta moción do Grupo de Goberno. Votos en contra. Partido Popular. Pasamos ao punto seguinte. Perdón, a moción seguinte. Moción última e terceira do Grupo de Goberno, que van referida a unha solicitud para declarar o Camiño de Inverno como ben de interés cultural, BIC. Señor Vilarino, ten a palabra. Sí, vamos a ver. O tema desta moción, bueno, xa yo expliquei nas comisións, unha solicitud máis efectuada pola Asociación de Camiños de Santiago pola Ribeira Sacra. Nos así a trasladamos así nunha dos eixos fundamentais que este goberno e a Concellería, a través da súa Concellería de Turismo, marcase como unha das súas liñas fundamentais ao longo dos vindeiros anos de actuación, como é, bueno, poñer en valor un potencial que creemos enorme que ten este Camiño de Inverno, por motivos máis que evidentes, e que, por lo tanto, o atravesar, digo, nos dá unha óptica distinta, xa que atravesa o casco urbano, incluso coa idea, como xa temos dito, da posibilidade, en función aos orzamentos dos vindeiros anos, incluso a posibilidade de crear un albergue no que é o propio casco urbano, con propostas, como xa mantivemos neste camiño unha reunión aberta a todos os veciños, o día 21 hai un roteiro e de días antes ou así, aproximadamente vamos volver ter outra reunión aberta aos veciños para seguir concretando. Xa hai liñas de actuacións de limpeza marcado do propio camiño, que obviamente transcorre polo noso termo municipal, e que nese sentido isto suma, é outro sumatorio do que é esta liña, que está, obviamente, somos coñecedores, que se está tramitando, obviamente, no Parlamento, e que, nese sentido, o que solicitamos aquí, que se declare un ben de interés cultural, non? Por tanto, traémolo aquí, entendemos que é algo no que deberíamos estar toda a corporación de acordo, e que, por tanto, lle pedimos tamén ese apoio. Sí, señores do Partido Popular. Bos días a todos. Bueno, o que acaba de dicir vostede, concelleiro de Turismo, bueno, o que veñemos facendo neste último mandato,
eu concordo totalmente con vostede, se me gustaría que vostede tuvera en conta pois o traballo que se foi facendo ao longo destes últimos anos. Eu vexo unha moción pois que a parte na parte expositiva tamén nos fala dos proxectos que vostede ten previstos para este roteiro. Mire, eu gustaríame que tuvera en conta algún aspecto que xa vin que despois a nivel de prensa pois o mellor foi un malentendido cando foi ca Asociación de Amigos do Camiño de Inverno en unha reunión que tiveran. Eu digo yo porque non sei por qué, non sei por qué, pero un minuto solo, por favor. En esa línea de traballo hai un plan xa de sinaléctica feito que vostede fala de facelo. O único que lle quería dicir é que nesa reunión se chegou a un acordo de consensuar unha sinaléctica única para todo o camiño de inverno. Entonces había unha demanda entre os concellos de que había algúns concellos que cada un quería darlle pois o seu matiz. Entonces he hecho un acordo co alcalde de Monforte o alcalde do Barco para a sinaléctica común. Pero eu quería porque estuve en esa reunión e houve un debate e me gustaría que se o volve a ver e vostedes lles parece que a línea debe ser esa, pois que se tuvese en conta. Os concellos había algún que quería, por exemplo, falaban de que no Barco por o tema da pizarra sinaléctica en pizarra, noutro sitio de outra maneira, e eu creo que iso é un paso atrás. Era simplemente o que lle quería comentar, que tuveran en conta eso. O tema do acondicionamento, que tamén fala vostede, é moi importante facelo, fíxose xa en algún tramo, e hai un tramo ao pasar o río Pontiñas cara a carretera, cara ao Espín, un tramo aí que eu tiña previsto pois acometelo tamén, porque é unha zona que sí que necesita un pequeniño arranxo. E despois, referente ao itinerario urbano, que tamén falaron vostedes algunha vez dese itinerario urbano, pois, hombre, se hai un albergue, lógicamente, ou o tema da Plaza de Abastos, eu dicirlle que referente ao itinerario urbano, bueno, tratouse de facer da forma de que o peregrino pois non facerlle dar voltas por o pobo en función, claro que nos interesa que vayan á Plaza de Abastos, pero mellor se pasa por a rúa onde está a Estatua do Porco, podese poñer unha sinaléctica ali, Praza de Abastos, pensando sempre en que o peregrino que busca é que non se lle den voltas por un lado e por outro. É dicirlle que se ustedes van facer algún cambio, que sepan, por eso lle decía o da reunión con Aida Méndez, ela pedíranos fixo unhas guías. Entonces, en esas guías, ese itinerario urbano está marcado e non señalizado. Eu non señalicei, entonces simplemente era eso. Nós estamos totalmente de acordo co que vostede di, esta aportación vexo simplemente como unha aportación nada máis. Por eso, nada máis que decirle que vamos a votar lóxicamente a favor desta proposta que fai vostede e lóxicamente da proposta que a Consellería de Cultura pide que sexa unánime entre todos os concellos, nada máis. Señor Vilariño, con micro, por favor. Caime non está. Vamos a ver. A ver, isto non é unha comparecencia do que se fai sobre o camiño de inverno, non? Porque, bueno, eu creo que se fixo máis igual nuns meses que en varios anos. Pero vamos a ver, o camiño de inverno non se inventa no seu percorrido polo casco urbano. Nos íbamos ser moi rigurosos e, ademais, na propia moción poñemos por onde atravesa. Outra cosa que nos gustaría que pasara pois polo centro, quer decir, pasa por onde pasa e iso hai que explotar. Outra cosa, eso nos non vamos, porque carecería de todo tipo de rigor, vamos, facelo pasar por onde non ten ningún tipo de defensa que nunca pasou, non? Por lo tanto, eso está sinalizado e este Concello, ademais, non lle compete en todo caso facer eso, non? Nos o que son unha aclaración, digo, claro, ríome porque vostede deixa caeda, aquí non houve ninguna problemática con esa persoa que vostede di.
Ela en todo caso tivo un malentendido que nos explicamos e non hai ningún problema. E insisto, nos fixemos unha reunión aberta aos veciños de Ladín, dando xa previamente houve reunión do Eixo Atlántico onde participou ademais o alcalde, e hoxe non lle vou anunciar para non ocupar este pleno, pero en breve tamén anunciaremos medidas máis concretas que este goberno vai realizar, e precisamente na línea que aí sí que coincidimos de coordinación. Eu non lle falo de sinalética que nos dé a gana, non. Nós o único que vamos facer para o tema do roteiro, porque o resto entendemos que ten que ser coordinación, é de pintado das flechas amarelas, mira o nivel que estamos falando, e de limpeza. Eso, pero que eso non o hai. Vale, entón, por lo tanto, entendemos eso, e despois aí anunciaremos, seguramente na semana que ven, se anunciamos medidas moi concretas neste sentido e que van dar moi bons resultados. Antonio, queres dizer algo máis? Eu creo que é un tema que temos que ir da man e que é beneficioso para todos, e agradecese a parte da actitud do Partido Popular con esta moción. Entón, procedemos a votar, se les parece, votos a favor, unanimidade, entenda. Moitas gracias. Pasamos á seguinte moción, que creo que xa son do grupo da oposición, non? Punto 9, a primeira moción é unha moción do Partido Popular sobre a presentación do informe económico do Concello de Lalín a 3 de junio de 2015 da interventora, creo. No expediente do pleno hai unha moción de vostedes, proposta de ampliación da ordenanza reguladora. Sí, foi retirada porque vamos a ver se ampliamos, se non, o sea, que decir, a outros lados estáse reformulando en esa zona, a zona azul. Por eso queremos facer exactamente ben, por eso retirámoslo, estou ya dicindo. Entón, moción do Partido Popular. Sí, sin ningún problema, non é por nada malo, sí. Por eso eu digo o de las corporaciones, de la moción que hai un punto, porque é moito máis situado, sabemos a hacernos, non sabemos todas as cosas. Moi ben. En el caso, felicitos porque retiren, porque aí non lo basta no carnet de identidade. Bueno, Hombre, porque sabe vostede que pasou con esa moción, vostede sabe en primeira persona. Visto que gracias a eso non as imos levar hasta no carné de identidade, agradecemos que a súa atitude. Seguimos coa moción, por favor, inicie. Eu agradezco e cando librome de levarlas no carné de identidade, pois agradecese. Veña, a ver. Non, si, eu deféndome mal, pero bueno, vou intentando. Veña, a ver. Se ten a mal, poño o micro porque estamos en streaming en directo para o Globo Terráqueo. Ben. No pleno ordinario do pasado mes de xullo, que se celebrou o día 23 do mesmo, acordouse, e si o recolle a acta, no punto 9, apartado 2 dese mesmo punto, acordouse a instancias unha moción realizada polo Partido Popular a realización dun informe económico que nos pedíamos a unha auditoría. E puñía claramente, e aprobouse por unanimidade, se mal non recordo, no punto primeiro puñía que se faga polos servicios económicos do Concello, Tesorería e Intervención un informe económico que se poña de manifesto claramente a situación das contas do Concello de Lalín a data 13 de xuño de 2015, nun prazo máximo de 2 meses. Aprobouse por unanimidade, douse conto pleno, e a transcurridos 3 meses da finalización do dito plazo, non da moción, sino transcurridos 3 meses da finalización do plazo que habíamos acordado por unanimidade, aínda non se cumpreu ca presentación do dito documento no pleno, que é o que reclamamos, polo que pedimos reclamar ao Executivo local que se ofrece unha explicación de por que non se cumpriu o antedito acordo plenario no mes de xullo, o que demostra unha falta de coherencia por parte do Goberno. É unha deixadez, eu creo que les interesada porque se non ten explicación, porque esa é unha cousa de perogullo e non debería ter ninguna complicación. Por lo tanto, eu entendo que esa deixadez ten unha parte de ser desinteresada porque non lles convén políticamente, e o punto 2 é instar ao Goberno Municipal a que se cumpra o acordo plenario dese mesmo mes, no apartado punto 2, e que veña o próximo pleno ordinario. Vin unha resposta que nos deron onte, eu fixen esta moción, porque as respostas que nos deron deste pleno deronnos ainda onte.
o meu que lles pido é que a ver se nos poden dar para as comisións informativas para poder enmendalas, é dicir, se ustedes non queren, hasta o pleno teñen todo o dereito do mundo, pero se en vez de darnos onte non haberan para comisións informativas, o mellor evitábamos este xo retirábamos. Por tanto, dice nunhas das preguntas que lle facíamos, que nos contestaron onte, que o informe económico está feito. Vamos a dar ahora unha información máis completa de por qué. Dice, pero si parece. Se o informe económico está feito, eu non sei por que non meteron neste pleno, porque está feito. Vai explicar a concelleira neste momento, se o tenga ben, explicarle o por qué. Moi ben, aquí a min diceme a pregunta 3 do pleno pasado, cando teñen previsto presentar o informe que leva xa 4 meses de retraso, e dice, xa está feito, vale? Bueno, vai a contestar, adiante. A ver, bons días de novo. Non hai interés por parte do goberno en retrasar nin nada. Vos estuvestes varios anos no goberno, sabedes como funciona a intervención, é unha órgano independente. Retrasar o inevitable, ademais, por eso. Ahora mesmo, por exemplo, vedes que Marta non está, antes de vir a pleno pideume se podía ausentarse, bueno, comentou-me, non é unha petición que aquí falan esas cousas, podedes yo preguntar, anda cas trimestrales. Ela foi facendo informes, nós chegamos ao 13 de xuño a este pleno, sí que nos parece correcto, dixeno en comisións informativas, estaba Marta presente, que teñan eso cando realmente redundan sobre a petición de documentación, porque no arqueo que se fixo, que é obligatorio, estaba a súa firma, sabe perfectamente como está o estado de contas, a mí pareceme moi ben que o volvan a solicitar. En ningún momento, como responsable do departamento, pedín nada, nin retrasei nada, máis lonxe da realidade, e creo que nos vai interesar moito políticamente que sí que veña ese informe cando a interventora teña a ben rematalo e presentalo. En comisións pedinlle diante de vostedes traelo para o próximo pleno, darlle con anterioridade para que o poidan manexar. Estamos aquí todos testigos e pola miña parte creo que non é necesario. Eu creo que está claro que non hai ningún tipo de intención en este sentido. É unha cuestión de intervención. O grupo ten que se dar conta de que nos fixemos esa petición en base a que vostedes pidieron unha auditoría que despois non se podía facer ou dixeron que non se podía facer. Por iso, se vostedes non anduveron con a auditoría, non hubiéramos presentado. Eu pido que apliquen a lógica, é dicir, intentar retrasar o que é inevitable porque está acordado é un tanto absurdo. Non temos a máis mínima intención de facer eso, entre outras cousas porque, como acaba de decir a concelleira, incluso políticamente poderíanos interesar. Eu creo que, bueno, totalmente, pero tampouco creo que ese xa o motivo de eso. Entón, non sei se queren retirar a moción, se queren facer con ela, vamos, porque evidentemente van ter toda esa información xa. Pues, moi ben. No, o que vostedes queiran. Estamos de acordo. Eu pedinlo a interventora, están todos presentes, de que finalizar o informe para traer ao próximo pleno, tan pronto teña rematado podemos pasar sin ningún tipo de problema, se queredes incluso adelantándonos ás comisións informativas. Pues procedemos a votación, votos a favor da moción do Partido Popular e seguimos coa tradición de votar sempre a favor de alguna moción do grupo da oposición. Seguinte moción, por favor. Unanimidade, sí. O Partido Popular refere a construción dunha senda peonil nos contornos da Carballera do Rodo. Pois ten a palabra María José Senández. Bo día a todos. O Grupo Municipal do Partido Popular presenta este pleno unha moción para a construción dunha senda peonil na contorna da Carballeira do Rodo. Para a cal, imos a facer a seguinte exposición de motivos. O núcleo urbano valdimense dispón de numerosos espazos verdes e de esparcemento, cunhas ratios moi superiores ás das principais cidades galegas. Unhas zonas verdes que son o dobre do que marca a Organización Mundial da Saúde. A aprobación do Plan Xeral de Ordenación Municipal no 99 permitiu acabar na área puramente urbana preto de 27 hectáreas de zonas verdes e esparcemento. Dentro desta área encádrase o Parque a Carballeira do Rodo, que totalizan 32.180 metros. Esta masa boscosa con especies maioritariamente autóctonas está perfectamente integrada no casco urbano e urbanizada con elementos incorporados á zona verde tanto para uso de cativos como de maiores.
Esta zona, especialmente no verán, convértese en punto de encontro de nenos, mozos e maiores de todo o casco urbano, pero especialmente dunha ampla zona periférica como é a Rúa do Rodo, as Rúas Areal e as zonas residenciais de Cidade de Xardín, Villaflores e García Sánchez. O entorno da Carballeira do Rodo conta con accesos rodados dende todos os puntos do casco urbano, pero con escasas comunicacións peonís, que condicionan o uso dos viandantes ao ter que cohabitar peóns e vehículos ao longo do acceso que vai dende a Rúa do Rodo ata a Rolda Leste en García Sánchez. Así mesmo, o feito de estar urbanizada para uso público configúrase como unha área perfecta para a construción na súa contorna dunha senda peonil circular en pleno casco urbano, que teña como centro e punto de referencia esta masa boscosa de máis de 3 hectáreas. Isto permitiría crear non só unha nova zona de natureza e saúde para persoas cunhas posibilidades de mobilidade máis reducida que a dos usuarios do Paseo de Pontiñas e contribuiría a mellorar a seguridade vial peonil de zonas como a parte alta de Cidade de Xardín, García Sánchez e Villaflores, o dotalas dunha nova conexión peonil co casco urbano. Esta ruta circular, delimitada por unha senda peonil de 1,2 km de percorrido, partiría do Parque da Carballeira do Rodo, subindo pola estrada provincial de Brántega, por Villaflores, baixando pola Rolda Leste cara a García Sánchez e na rotonda xirando de novo á dereita para adentrarse polo fondo da Carballeira cara ao punto de partida. A senda pasa por zonas sen beirarrúas, como a propia Carballeira do Rodo, Villaflores, e servirían de acceso peonil ao centro urbano aos veciños de García Sánchez, que mellorarían notablemente a seguridade vial. O itinerario desta senda, relativamente asequible para todas as cidades pola súa distancia percorrido, pasa por un espazo natural importante e que a pode converter nun importante atractivo turístico para as persoas que se achegan ao núcleo urbano de Larín e que poderían acceder a ela de xeito peonil. A vista de todo isto, solicitamos a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, solicitar a Deputación de Pontevedra, dentro do seu ámbito competencial, que acometa a construción dunha senda peonil urbana na estrada provincial Lalín-Brántega, no tramo que vai dende a citada Carballeira do Rodo ata a primeira rotonda da Rolda Leste, na estrada de Brántega. Segundo punto, solicitar ao Concello de Lalín, dentro do seu ámbito competencial, que construa unha senda peonil entre a rotonda da estrada provincial de Brántega e a rotonda de García Sánchez, continuando perimetralmente polo fondo da Carballeira ata a Rúa do Rodo. E terceiro, caso de que a Deputación de Pontevedra decline facela, que o organismo provincial autorice o Concello de Lalín a que acometa o tramo provincial reflectido no punto 1, no entorno do parque a Carballeira do Rodo, que serviría como atractivo para os visitantes ou ben como un circuito para a realización de actividade física en eso de conexión peonil entre zonas como Villaflores, a parte alta de Cidade de Xardín e especialmente García Sánchez co centro urbano larinense. Unha senda que sen duda melloraría a seguridade vial na zona. Por todo isto, solicitamos a aprobación desta moción neste pleno. Moitas gracias. É a primeira intervención que ten neste pleno, parece. No, sí. A miña mellor consideración para vostede. Moitas gracias, señor alcalde. Ten a palabra Nicolás. Bueno, está claro porque ven esta moción ao pleno, non nos vamos a enganar, é dicir, no anterior pleno nos, desde este grupo de goberno, solicitamos unhas sendas peonis que unían as parroquias Moneixas coa zona do Empalme e tamén nia Viratuse con Sotolongo, como eran carreteras autonómicas, vostedes dixeron, bueno, pois ahora vamos buscar no mapa unha estrada provincial e vamos pedir unha senda peonil. Eso é dicir, o que pillo sí, pero totalmente previsibles, pero que quero é que teñedes máis ollo, é dicir, non me mirar no mapa, cal é a primeira estrada que temos aí e vamos facela. É dicir, que non erredes tanto o disparo. O objetivo dunha senda peonil basicamente a conexión entre puntos de alta densidade peonil é dotar de seguridade a ese traxecto peonil. E se ben é certo que hai cousas na moción que creo que están ben, o tramo que vai desde a Carballeira do Rodo hasta
a rotonda, por así decirlo, do Eroski, a rotonda que está lá arriba, onde está a fábrica de Florentino, xa ten beira rúa por unha das marxes. Por un lado. Home, tampouco vamos a poder beira rúas por todos lados. É dicir, que a seguridade nese treito da calzada está garantido. É dicir, os peóns non teñen ningún sitio para meterse, salvo a fábrica de Florentino, que estuvera aberta, teria moita máis lógica, pero por esa beira rúa do lado dereito poden ir por esa beira rúa e se queren pasar por outro lado utilizar os pasos de peóns. É dicir, que eu creo que a día de hoxe isto, pois seguramente haberá que mellorar a seguridade igual nesa zona, algún paso máis sobrelevado, que por certo no plan móvese da Diputación contemplase que se pidan, de feito están dicíndonos que se pidan pasos sobrelevados nas estradas provinciais. Entón eu, en serio, que non beso ese treito, non o beso porque xa temos garantida a seguridade nunha das beiras rúas, e tampouco é cuestión de facer por un lado Santa Peonil, por outro beira rúa, é dicir, duplicar gasto cando a seguridade do peón está garantida, porque as casas están por outro lado, e se se queren ir ás casas, xente que ten casas, por exemplo, na zona xa que vai hacia Sasán, hacia Pareizo, por aí, pois teñen por onde ir perfectamente, non? Igual a partir da rotonda, ou entre Cortadero e Pareizo, toda esa zona é a zona que seguramente podríamos necesitar unha senda peonil, porque aí sí que non temos garantida a seguridade dos peos. Logo, na parte que vais a da ronda este, pois mira, que é unha pendiente moi grande, é como a circunvalación, como o treito que temos aí de circunvalación. Eu creo que eso, a día de hoxe, ninguén o reclama, utilizar eso. Bueno, moi pouca xente, moi pouca xente reclama eso, e aparte que, neste caso, aquí hai actuacións urbanísticas por desenvolver todo este treito, non? Entón, bueno, pois, a un lado e a outro. Aí está claro que os propietarios serían tamén un pouco responsables de levar a cabo parte destas infraestructuras. De todos xeitos, eu isto non acabo de ver, habería que falar cos técnicos e buscar unha solución técnica. Noutro, isto fai como un triángulo, vale, para que nos entendamos. Noutra parte, que si pasa pola Carballera do Rodo, bueno, en primeiro lugar, significar unha cousa. Este goberno vai chegar ante queixas reiteradas sobre todo de biólogos e de xente relacionada con o medio ambiente, que se queixaba continuamente que a Carballera do Rodo estaba chea de coches, repletos, se facía botellón, que non se respetaba e que algúns das árbores estaban enfermas. Decidiuse, primeiro, limitar a entrada de vehículos na Carballera do Rodo, poñéndolle unhas cadeas. Foi das primeiras cousas que fixemos, para evitar o deterioro progresivo que estaba sendo sometido toda a Carballera do Rodo e o entorno adyacente. Eso foi unha das primeiras medidas. Eso tamén garante a seguridade peonil no tramo da Carballera, na parte interna, porque cando un vai pasear unha Carballera, normalmente quere pasear por dentro da Carballera, non por fora. Pero, si ben é certo que aí sí que compre unha actuación, seguramente co tempo, que mellor eso, como decías ben, para os discapacitados, porque sí que pola Carballera non poden ir en cadeira de rodas. Non só eso, sino que aquí hai unha rúa que está sin asfaltar, é dicir, a que baixa de Carballera do Rodo cara ao pazo, o que se chama o Pazo de García, que está sin pavimento, completamente abandonada. Eu creo que, de feito, tamén aí fixemos outra actuación. Ali hai un parque moi pequeniño que estaba abandonado, estaba prácticamente a monte. E fixemos un desbroce dese parque e novamente está utilizable. É dicir, que sí, estamos ocupando esa zona porque creemos, ao igual que creían vostedes, que é unha zona con certo potencial e ten un gran potencial. Entón, máis que a Diputación, que neste tramo non lle ves o sentido, é dicir, creo que hai que realizar o diseño, seguro que hai máis tramos, temos dúas estradas da Diputación, verdade? Fundamentalmente, a de Brántega e a que vai desde Villatuse hasta Prado, a que pasa por Gresande, Cristimil, Barcia, temos tamén esa estrada. E seguramente aí atopemos puntos onde podamos necesitar, por exemplo, na zona da Carballeira, en Barcia e todo eso, seguramente atopemos zonas onde a senda peonil ainda sexa máis necesaria que noutras das que se están establecendo aquí, que no casco urbano, con esa rotonda do Rodo. Entón, eu creo que temos que abusar de inseño, casi se estou dando pé a unha moción para o seguinte pleno,
pero o que está claro que isto non o vexo, en serio que non o vexo, nin por parte da Diputación nin por nós. Mellorar a seguridade en todo este tramo de estrada, sí que o vexo, e reclamarle a Diputación que se mellore isto a través do plan MOVE, vexo claramente que é necesario, creo que hai moi boa disposición pola Diputación para que así se faga. E en canto ao treito da Carballeira do Rodo, pois sí que é certo que tamén aí deberíamos pensar nunha senda penil, tipo das do Pontiñas, de Sabre, Pisada e tal, para que xente que ten mobilidade reducida pode discurrir por esa vía. Eso é o noso parecer. Podo comentar? Pasar unha cousiña sobre... Non, por favor, os dous, se queren. Non, era puntualizar unha cousa que non comentei antes, pero que ten que ver con isto, que tamén queríamos solicitar que haxa peche perimetral ao redor da Carballeira do Rodo, porque non o hai, e constanos que xa houve algún pequeno percance ou accidente, algún neno, claro, na parte de arriba, na que dá contra a Roda Leste, a de arriba, que xa caeu algún neno. Sí, porque hai un bastante pendiente e claro, anda xogando por ali, bueno, é lo calquera, pero... E entón si se pode pechar de alguna maneira. Gracias. Un balado de Madrid. Perdón, Nicolás, eu casi faría unha proposta, se queredes. A ver, esta moción xurde inicialmente, hai que ser honestos, porque no pleno pasado a proposta do Bloque Nacionalista Galego propoñedes unha senda peonil na... Creo que hai que... A ver, no, pero no... Vou lembrar, a moción da teima eu con compañero Vilariño e defendeu na PAC. Pero a idea de... A ver, pero non... A proposta de PAC de nada miña. Nico, non vou acusar esas, pero pido perdón que señor Ladín, porque non teño por que andar dicindo esta é a miña parroquia. Pido perdón. Adiante, señor Casco. Digo que xurde inicialmente a razón deso. Unha vez que dicimos, oye, pues mira, vamos mirar donde podemos pedir outra administración, neste caso a Diputación, que además ten bastantes recursos, e vemos que hai as vías que hai provinciais, e logo, cando estamos traballando na moción, xurde que na Diputación mañán imos aprobar un decálogo que propón o Bloque Nacionalista Galego, co que nós non estamos de acordo, e que intentamos negocialo con eles onte, Mosquera aí mostrouse reacio a ver que pasa mañán no pleno, e hai un decálogo que obviamente nos abre os ollos, e é que ese decálogo vai de que as vías provinciais, como neste caso, non? Vais a aprobar mañán aínda, coa mellor aprobarse ou non, pero digo, ollo, pois para que vexas que non é para metervos un dedo nun ollo, circunvalar perimetralmente aquela área pode ser interesante porque, a ver, cando estamos estudiando a moción non nos pareceu que nos quixeron meter un dedo por parte do terreno. Mira, vamos a ver, a parte o taluz que ven da parte arriba onde que hai moita costa, como está taluzado, cortando o taluz e facendo un muro de contención xa dá para unha senda, e logo despois no fondo sí, non, eu digo, non, por suposto, non, pero ahora explico. É dicir, eu parece que vexades que non é ni moito menos que a idea de metervos un dedo nun ollo. Unha vez que a Diputación vai aprobar isto, e como sei como funciona a Diputación, van a empezar os concellos a solicitar, porque mañá aprobarase. E o que che propoño, a cambio de nada, o que propoño eu comprométome a axudarvos se queredes. A miña axuda a negociar na Diputación, só necesito unha reunión na que veña este Nico e máis Paco. Bloque só unha cousa. Temos o decálogo da Diputación hai un mes. Sabemos Paco e eu acordado. Si ainda se vai cambiar cousa xa onte. Temos o decálogo hai un mes. Temos falado, Paco, eu remato de onde poñer os pasos elevado, sobrelevado, eu remato dese decálogo nesas que... Olvídate de unha mira, vamos a ver, hai que ser tedes que ser pragmáticos, os pasos elevados non os utiliza a xente, desengañados, se queredes poñer, podedes poñer, costa un montón de pasta e a xente non os utiliza, non se pode ir contra usos e costumbres, ir contra usos e costumbres é malo, é dicir, os pasos elevados é un fiasco, eu quixen poñer un aquilo de Arena e xa que eso tiñamos contratado, e de repente un ingeniero espabilado, e que por certo fixo ben deles, díxome, pérdelo o tempo, a xente vai seguir pasando por baixo, co cal despois ainda doblemente complicado. En definitiva, eu que quero dicirxe con respecto a esa moción, eu comprométome a, se queredes, a acompañarvos, porque a fontanería da Diputación coñezo a mellor que a vos, non por listo, sino por estar ali un feixe de anos. Bueno, sí, pero eu conozco a mellor que a podes conocer ti por razóns obvias, non por presumir.
pode ser os convenios, ahora van a empezar os concellos a solicitar. Os concellos aprobas isto, mentres pasan as primeiras de cambio, pois non hai moitas solicitudes. E logo empeza a velas a medida que empezas a facer alguna. Por lo tanto, que dá primeiro dá duas veces. Eu propóñovos que estas actuacións que poden ser financiadas un 70-30, neste caso entra dentro do punto actuacións de urbanización en vías provinciais serán cofinanciadas o 70% pola Diputación e 30% pola Concello, e as reurbanizacións 60-40. Neste caso podríase coller a primeira parte. Vamos a ver, é certo que no tramo que é da vía provincial que nacerá polo marxen dereito, pero o esquerdo que é o que circunvolaría ali só hai, mira, diante da Casa de Areu se non fai falta, só hai que expropiar desde a fábrica do Florentino a un tramo, que pequerrechiño, poden ser 2-3 metros de ancho, desde a fábrica do Florentino a onde está a Casa de Areu, e desde a Casa de Areu ao fondo da Carballera, é dicir, é mínimo, estamos falando dunha inversión mínima. Esta proposta que facemos é unha inversión mínima que costa relativamente pouco, e pode sufragar a Diputación porque é unha vía provincial, de tal maneira que quede urbanizada por dos lados, e son cartos que se paga a Diputación o 70%, pois bueno, podese agarrar e meter un convenio total e intentar facer o anillo ese que circunvala a Carballeira e máis protexer a Carballeira o mellor posible, porque se é certo que entraban aí os coches, a mí habíame proposto a veces íbamos facer un cerre perimetral con seto vegetal e unha tela metálica para o tema dos nenos de arredor, e logo protexera con seto vegetal para que efectivamente non entraran aí os coches e máis estuvera preservada. Eso do tema do botellón, eu fui un outro día e non vou joder nos robos. Ali os recintos aqueles que está cerrado, que ele chamaba César Portela, o altar da auga, está quedando surelo, está todo cheo. Se queredes ao final fixen unhas fotos, pero non as mandei ao medio de comunicación e non sei para que as vexan, e aquilo está cheo de merda hasta un límite. Nós tamén non temos tido a ardeira de así cheo de merda, non restaurador estía que antes non estuvera, pero está totalmente cheo de merda do botellón que fan ali efectivamente. Como está o nivel do que estaba o Ponteñas ou máis ou menos, pregunto? Está bastante máis aínda, sí. Ten que ser tremendo. Bastante máis. Eu, en serio, isto non é por discutir. Eu remato a miña oferta, eu ofrezco-me. Quedemos claro, de verdade. Se queren, normalmente a primeira collemos asegúrolle que o conseguimos, porque vai empezar o proxecto. O que piden moitos concellos por non. Pero Pepe, que xa estamos neso. Vale. Xa te digo. Pois non votarei esa moción a favor, porque eu vixi estamos argumentando para votar en contra. Oiches, pero ti deixanos elixir a nós onde queremos facer isto. Veña, señor Tenente Alberto, ten un minuto. Quero dicir que eu neste treito, pois que non o vexo claro. Dicir, non vexo o beneficio tan claro. Seguro que hai outros treitos, se falaba das dúas estradas estas das que falaba, con densidade máis ben en espazos rurales que sí que necesitan transitar, que seguramente son máis beneficiosos. Porque isto xa ten a ver a rúa por outro lado. Busquemos espazos onde non has a seguridade por ningún punto. Pero se te melloremos a ver a rúa, o normal é que subiras perimetralmente. Se tens que andar cruzando a rúa, así non tens que cruzar a rúa. Pero que non cuesta nada facer, con perdón, entendo que está un taco aí para o streaming internacional, perdón, aí non o vexo, podemos estudiar outro. Eu creo que as posturas están suficientemente explicadas. Se queredes, acordarnos o que ti dis, miramos outros puntos. Eu non teño que te acerques conmigo ali e te explico o que a mí me parece. Escoitarme. Como se queren facer, se non... Pepe, fun onte pola noite. Como onte pola noite non tiña moi claro, volvímose pola mañá cedo para mirar, baixarme, andar... Se vas conmigo, arreglocho. Señor, aseguroche que te convenzo. Señor Crespo, señor González Casares, eu creo que está suficientemente debatida. Está debatida. Collemos a luva que vostede nos lanza e toda a axuda para o mellor dos veciños e veciñas de Lalín, pois sempre agradecemos. Por lo tanto, procedemos á votación da moción do Partido Popular. Votos a favor. Partido Popular, votos en contra, Grupo de Goberno. Pasamos ao seguinte punto. Bueno, a última moción do Partido Popular está referida ao alumeado navideño. Pois ten a palabra. Ben, esta moción non tiría que ir aquí, pero ven aquí polas reiteradas acusacións que nos fai sempre desde o goberno á oposición, na idea de que ten de facerlle oposición á oposición, e donde a nos dou especialmente que se nos acusara dunha serie de cousas totalmente mentira e totalmente inxustas. Lembro que cando ocorreu a primeira vez
unha concelleira desta casa, unha persoa que foi concelleira no anterior mandato e que levaba isto con unha claridade meridiana, pois se senteu tan afectada que gracias a broma do señor alcalde pois lle creou un problema, e teño que recoñecer que me doeu moito ese tipo de actitud de intentar sementar a calquer precio inxurias e sin darse conta que hai polo medio persoas que honorables e moi respetables e que se sinten de algún xeito perxudicadas no que toca a súa reputación. Vostede reclama nun tuit, dice: alguén me pode explicar por que a iluminación de Nadal deste ano é que o mesmo servicio vai sair 15.000 euros máis barato que o ano pasado? Estás equivocando de redes sociales. Cando precisamente eran 15.000 euros a cantidade que se gastou. Eu teño aquí na moción, valle un reflexo do seu, estou en tweet, en Facebook. Alguén me pode explicar por que a iluminación de Nadal deste ano e polo mesmo servicio vai sair 15.000 euros máis barato que o ano pasado? Logo, máis tarde, dice, que se facía dali cos cartos públicos? Aquí é onde vemos o problema, que vostede non acaba de entendelo, que non se pode xogar ca honorabilidade das persoas, porque vostede está sementando aquí unha dúbida e unha falacia sobre que se facía cos cartos públicos. Vostede o que está intentando decir con esta mentira... Ainda non faláramos do Concello da Cabalgata, imagínese. Sí. Ainda non faláramos disso. Vostede o que dice aquí é como se alguén do grupo de goberno, en este caso hai unha concelleira responsable que creo que o facía francamente ben, se levara eses cartos para a casa, vale? Logo, máis adiante, xa contradicindo, é o mesmo, pero... Logo, máis adiante, xa contradicindo, Lalín, este ano aforrará 3.500 euros en Alomeo de Nadal, serán un total de 11.000, vexo animaladas en outros lugares vergoñentas cos cartos. Ben, isto dice vostede, primeiro dice que se aforran 15.000, logo que se aforrarán 3.500. Oiga, eu pediría que teña un pouco de rigor, é que non se pode xugar ca xente, non se pode chamar imbécil a cara a xente, e sobre todo sementar calumnias que teñen que ver ca honorabilidade e ca honradez das persoas. E asegurolle que lle creou un grave problema, porque vostede, neso é un auténtico irresponsable, a concelleira que naquel momento era delegada, e que a min me doeu, porque amargoulle 2 ou 3 días, porque de algún xeito vostede o que insinuaba con esas aseveracións que o xestionaba mal. Eu que pregunto a vostede, xestionar mal é unha cousa, levados para o bolsillo é outra. Que se facía na lin cos cartos públicos? Ben, eu non creo que María José, en absoluto. Pois que quede claro aquí, perfecto. Pero voulle contestar, a moción está claro, voulle contestar. Mire, señor Crespo, é que non acabei a moción. Pero si creo que está claro, que vostede se quere rematar, creo que está claro. A ver, eu que quero explicar que non só... Se lle parece, contesto esta primeira parte, despois a segunda xa contesta a concelleira Katia, que foi a que fixo. Con respecto a isto, por partes, si é certo que a mí me pasan uns datos que din que son 15.000 euros menos e non se corresponde coa realidade. En ese sentido, rectifiquei e prevo disculpas. Fui unha residencia a falar coa propia María José, dixenlle, oye, pasou isto tal, dixenme que non pasaba nada, que entendía, que ela estaba xa ao marxen da política e tal. Dixenme, pero creo que tiñas uns choros tremendos, que estabas unha depresión encerrada en vida, que a túa casa parecía a casa de Bernarda Alba. Dixenme que en absoluto, vale, que non lle gustara, pero que non tiña maior importancia o tema. Isto foi un pouco como eu decía María José. E por iso pedinlle a ela disculpa. Si é certo que fixemos un aforro, que vostedes, polo que vexo na segunda parte da moción, pois consideran que é unha baixada de calidade, agora explicarlle a concelleira, pero si é certo que houve esa rectificación, si é certo que me pasaron mal os datos no primeiro minuto, por iso prevo disculpas, pero xa fui eu personalmente a falar a casa de Bernarda Alba, non, a residencia, a María José, para, creo que se notou que quería decir as dúas cousas, para ver que pasaba, se estaba tan afectada e tal. Ela personalmente díxome que non, volví despois cos propios Reis Magos, no día da cabalgata, insistinlle nas disculpas se algo lle parecera mal, insistíame que non, e xa vim moito máis recuperada dese episodio tan duro e lamentable que tivo que sufrir, según describe vostede. Por lo tanto, públicamente, unha vez máis, disculpas a ela, e insistir en que houve un aforro evidente de cartos públicos, igual que fixemos outras veces, se volvemos a falar do parking, outras cousas máis,
e do que este goberno intenta facer cos cartos públicos e o que vostedes facían. Estaban legítimos para facer o que lles daba a gana dentro da legalidade sempre, que isto non o poño en dúbida, e nos intentamos que dos impostos dos lalimenses pois non se dilapiden cartos públicos. Cada un ten o seu modelo, o noso este. Se quere falar da segunda parte, pois adiante. Pero eu insisto en que lle pedín disculpas a exconcelleira. Pero vostede que fai vida paralela nas redes sociales, eu nas redes sociales non vin que lle pedira disculpas, que foi onde acusou. É dicir, a mí parece estupendo que vai ali e que lle pida disculpas, pero se vostede coloca... Se lle parece ben, despois de pedir disculpas a ela, procederei a facer este tipo de disculpas no ciberespacio para que quede reflexado esta disculpa. O único que lle pido, señor alcalde, é que se chama riguroso. Antes de facer unha acusación que teña que ver con cartos, por favor, documentese. E non lle poden estar metido na Fágame caso, porque non lle vou decir por qué. Eu sei que vostede... Non se compare comigo en rigorosidade de cartos. Fágame caso. Eu non sou... Vamos a ter a festa en paz. Eu sou moito menos riguroso que vostede. Que este goberno. Mire, eu podo asegurar que fun moitos anos alcalde, como vostede sabe. Sí, claro. E mire, que eu sepa, episodios negros non tuve ningún. No, mira, sabe que lle chamo de rigorosidade. Mira, ahora xa que abre este melón. É para rematar, bueno, sei que non tivo... É o único que lle pido. O único que lle vou decir que rigorosidade cos cartos públicos e non facer este edificio en época de crise. Rigorosidade cos cartos públicos e non meter 7 millóns de euros no Alén Arena. Isto é rigorosidade cos cartos públicos. Vostede pode estar moi afectado por un tema de decir ou rectificar de 10.000 euros con respecto ao dinero público. A mí o que me importa é gastar 15 millóns facendo este concello en época de crise. Eso é rigorosidade con cartos públicos. Comprarlo a Alén Arena 7 millóns de euros que ainda estamos pagando. Eso é gestionar a rigorosidade cos cartos públicos. Na miña concepción, a súa outra, é legítima e respetable. Na miña é cos cartos de todos. No momento que peor están pasando os cidadáns, creo que non se xoga. Non se xoga a ser a Kenatón. Pero non terlle que explicar que non era Kenatón. Vostede é un demagogo dunha dimensión estratosférica. Esta casa foi posta como exemplo no último Fitur. E Nico, de rigorosidade de xestión de cartos públicos. Eu deixei-lo falar a vostede. Foi posto como un exemplo da boa arquitectura que hai na provincia. É como un reclamo turístico. Así de Tuñón a mí parece non non ten nada que decir. A ver, pero por favor, ten que ser... Eu non sou ninguén para discutir a calidade artística de Masía. Vale, de acordo, por non é vostede. Eu só lle digo que me deixe falar. Riguroso é cando se fan as cousas ben, atendendo ao momento que toque vivir. Claro que non son os mismos momentos agora que cando se adxudicou isto, pero esta casa presumirán futuras xeracións, presumirán dela. Presumirán de pagar 140 euros todos os días para estar a 19 grados de cartos públicos. Esta casa a que vostede critica e a disfruta, válelle para presumir cando vai por aí fora, válelle para facer un programa de televisión o xa tarde para a súa maior gloria, válelle para un montón de cousas que non valdría, porque asegurolle que se non houbera esta casa no Concello Vello, o programa que se vai fazer o xudo de televisión non se daría feito no Concello Vello, asegurolle que non me daría feito. Isto non, ti sabes, esta casa consistorial non era extra ou nada. Que debatir, digo por alusións que sabe que pasa, que esta hora se pasou a ser a cansado do povo, non é particular de ninguén. Aí vai, esta diferencia, a gran diferencia é eu creo que se quere ceñir a segunda parte, pero vamos a ver, vostede por que abre o melón e despois quere que non quere cerrado? Estou dicindo que sinto. Sabe por que eu digo? Porque teño a sensación de que é un pésimo catador de melóns. Señor Crespo, non se preocupe, cada un responde do seu, non se preocupe que eu respondo do meu, vostede responda do seu. Aquí estamos dicindo que vostede é moi responsable político por asegurar que non se sabe que pasou con 15.000 euros. E despois dime que lle foi pedir a persona en cuestión. É dicir, gastar 1 millón de euros reparando o parque en Europa, eso te cata minuta, pero 10.000 euros decir un tema de un arena público de moción. Si quere que falemos de concello, ve como temos percepcións diferentes do que hai responsabilidades. Si vostede quere que falemos de percepcións diferentes do que hai responsabilidade dos cartos públicos. Estamos falando do meado navideño. Veña, pois adiante. Se quere que falemos do parking do Concello Mar do Alén Arena, falamos. Non, facer isto. Pero este semana do Concello Arena, mire, eu síntome moi orgulloso do que fixemos aquí. De todo. Unhas cousas ben e outras regular e outras mal. A maioría ben. E esta casa é algo
que as xeracións vindeiras se sentirán orgullosos. Vostedes agora non, pero xo veremos. A medio plazo, isto é unha cousa que hai que ver a medio plazo. E o Lalín Arena, canta xente está practicando agora deporte por ter esas instalacións que se tuviéramos orgulloso do que as súas políticas do seu partido deixaron a milleiros de persoas. Ahora, en época de crisis, é así, e mentres metían os cargos públicos en edificios como ese, había xente que votaban nas súas casas. Isto dame vergonza. Ese é o que se leva ahora, a demagoxa. Dígalle demagoxa a xente que está sin casa. Dígalle, xámelle demagoxas. Non se preocupen, é que non teñen vergonza. Non se preocupen. É vergonza. Pasen o episodio seguinte, que xa pasou, parece ser que a crise, mire, aquí aí non parece, pero bueno, pasou a crise, teñase a moción, se fai. Mire, pero teñen un pouquiño de sentido, se me deixa falar, un pouquiño de sentido. Eu cando me dei a palabra, interrumpa, falo, por favor, pero pase xa a moción. Sí, bueno, pero deixeme falar, está me interrumpindo constantemente porque digo que non lle gusta. Vostede acepta moi mal a crítica, é un defecto grandísimo. Pero se me está permanentemente, señor Crespo, está permanentemente dándome pé para que lle dé leña. Como non me vai gustar? Eu son feliz, dame pé permanentemente. Vostede, claro, eu veño máis arriba, claro, vostede que ten unha idea sobrevalorada, vostede que ten unha idea sobrevalorada de si mesmo, que ten un ego increíble, que a tiña infravalorada era vostede, que ten un ego increíble, que eu nunca vi un ego de tal dimensión, pois realmente, cando lle din algo que non lle gusta, salta, pero mire, eu estou usando a palabra, debíame deixar intervir, e despois interven vostede, e digo o contrario, non pasa nada, ese é o debate político, é o que debe ser. Con respecto á moción, primeiro, non me parece de recibo que vostede recoñeza que algo que puxo nas redes sociais e que valeu para que os seus palmeiros nos puxeran a caldo e incluso o invitaran a ir ao xulgado, perdónme, pídolle que respete os ciudadanos de la lei, os seus palmeiros, respeto os ciudadanos de la lei, digo que algúns palmeiros que ten vostede, pero respete a voluntade democrática dos vecinos de expresarse como queiran. Eu sei que vostede o que non pode, pero se non me deixa intervir eu remato, xa non debato a moción. Pois remate, veñan. Eu deixo de intervir, pero non insulte os ciudadanos de la lei chamándolle palmeiros, por favor, que eu creo que isto non é de recibo, claro. Pero que veciños de la Lalín? Estou dicindo os seus palmeiros, non os veciños de la Lalín. Pero os palmeiros que son a partir de fora do municipio de la Lalín. Algunos de fora. Mire, vostede localizados. A ver, mire, é que vostede non se dá conta do dano que fai. Porque é un irresponsable, é un inmaduro político. E debía ir madurando, porque a crítica hai que aceptala. En iso, si lle podo dar eu clase. Entende? Se eu aceptaba a crítica, bueno, é coñecido por eso. Bueno, seguro. Activitaba da asignatura. Aseguro. Eu podo lle decir que cando fixen calquera actuación desde a alcaldía sempre foi con absoluto rigor. E pude me equivocar, que en algunhas cousas claro que me equivoquei, pero desde logo nunca sementei en sillas contra ningún membro da oposición a cambio de nada, e dunha maneira gratuita como fai vostede. É moi grave, señor alcalde, é moi grave que vostede diga que pasou con 15.000 euros e que veñan uns cuantos veciños despois a decir, e logo porque non leva vostede o xulgado, o sea, realmente fíxenos un traxe, e despois resulta que o arregla indo á residencia dicindo, a verdade é que non me pasaron os datos exactos, a verdade, é vostede un irresponsable. Eso é un irresponsable. Ni siquiera ni me puxo nas redes sociais. A ver, o irresponsable non me quedou claro. A ver, máis cousas, veña. De redes sociais. No, perdón, as redes sociais tampouco están, por lo tanto, están para utilizar. Sí que a mí se me acusan algo en redes sociais non hai, e despois te das conta de que te equivocaches, pois tamén deberías inventarte en un sitio. É un invento meu, que dixeron os taxistas de quitar o porco da rúa, é un invento meu. Por favor. Claro, por favor. Eu o que lle digo é que hai que exercer os plantexamentos que teñen que ver ca honorabilidade das persoas. O xogo político vale todo, menos vale a parte política, menos cando se toca a honorabilidade das persoas, e a vostede non acaban de entender eso, porque hai persoas polo medio. É dicir, se eu acusa a vostede de que vostede fixe isto, a mí acusa de que son megalómano porque fixe este concello, esa crítica política non llevo a insistir no argumento. Eu pido que pase a segunda parte, eso creo que está máis que falado. Se tan amable de ceñirse a segunda parte para que a nosa concellera lle poda contestar, eu agradezco. Moi ben. A segunda parte, en aras de rematar o punto. A segunda parte é o que, claro que vostedes poden facer, poden aforar carto en algunhas cousas, pero claro, a costa de recortar con respecto ao anterior. Afirmar que o alumbrado o lumeado deste ano era igual que o ano pasado é unha falacia, é sencillamente mentira. O alumbrado deste ano era bastante inferior en calidade
en cantidade o do ano pasado. A cantidade máis ou menos podía ser parecida, pero a calidade, os arcos que se puxeron o ano pasado eran arcos dinámicos, deses que se van movendo. Os que puxestes vos eran estáticos. Por lo tanto, se ti quitas calidade e recortas, claro que despois costa menos. Como vai costar menos? Pero é que non podes comparar. É dicir, eu supoño que non se pode comparar un coche da mesma cilindrada da marca Skoda cunha marca Mercedes, digo eu. Bueno, resulta que vostedes puxeron un alumeado de calidade inferior ao que nos puxemos os anos anteriores. E iso pódese comprobar, porque que é medible non é opinable. Por lo tanto, produceuse os seguintes recortes que non detectáramos. Xa saliu o gordo. Na animación das rúas, comenzou por reducir en 10 días o seu funcionamento. 10 días. Tamén, son 15 días menos de alumado, tamén algo menos costará. O segundo recorte no alumeado registrouse na calidade dos arcos e os elementos do ornato das principais rúas que pasaron de contar o ano pasado con arcos máis de 7 metros de longitude elementos con luces dinámicas e os últimos modelos do mercado naquele momento, tanto de deseños, por certo, porque vostedes cando os quixeron comprar xa estaban agotados, porque os dinámicos xa estaban agotados, xa non sabían no mercado, porque se retrasaron por mala xestión, que se chaman dinámicos, tanto deseños como da tecnoloxía de iluminación, a contar este ano con un número de arcos máis obsoletos no seu deseño, e que o máis importante, con moito menos empaque no seu tamaño. Nos de 7 metros pasaron, en algúns casos, a 5 e a 6. Un terceiro detalle, que non é precisamente baladí, foi o recorte do número de rúas e entornos que careceron de alumeado e de animación navideños. Por exemplo, a escasa decoración da Praza de Abastos, a ausencia de arcos nas rúas Corredoira, que había 2 no 2014, e neste non había ningún, Carragoso, que había 2 no 2014, e no segundo tramo da Rúa da Ponte. Estas razóns, claro que xustifican que haxa unha baixada con respecto ao ano pasado de 2.500 euros. Claro, é que se ti pos un produto totalmente distinto, non só non aforras cartos, sino que ainda podías aforrar moito máis, podíase non se poñer. Por lo tanto, eu que quero dicir é que non se pode afirmar que o alumeado deste ano era igual en calidade e cantidade co do ano pasado. Por lo tanto, claro que podemos aforrar. E máis aínda, a mí pareceme caro o que puxeron vostedes costando 2.500 euros menos, porque sabe unha cousa, tiña que costar 5.000 euros menos, como mínimo. Por lo tanto, xusto ao revés de que vostedes predican, vostedes só lo queren autobombo. Si, está claro, quedamos claro, moitas gracias. Eu, antes de darle a palabra á concelleira, voume agora nunha cabeza o conto, o libro de Charles Dickens, conto de Navidad, non yo chamo a vostede, cando aparecía o fantasma das Navidades pasadas. Entón, dou a palabra á señora concelleira. Bos días a todas e todos. Bueno, a contratación do alumeado, como saben, entra na partida de comercio, polo tanto, encargueime eu de todo o proceso de contratación. O que fixen foi solicitar varios orzamentos cun número de puntos de arco de luz moi similares a varias empresas. Unha desas empresas foi a que viña prestando eses servicios os anos anteriores e pasoume curiosamente o orzamento aínda ca data do Nadal 2013-2014 e pasoume exactamente os puntos de luz os mesmos que puxera o ano anterior. A partir de aí eu escollín o orzamento que reunía, ao meu entender, a mellor relación calidade-precio. Dicir que a iluminación de Nadal tiña un deseño soleto de menor calidade, pois é algo totalmente subxetivo, porque iso tamén vai nos gustos de cada un. É dicir, eu non creo que o deseño e a lonxitude dos arcos tampouco sexa algo tan primordial como para vir a debatir a este pleno. Sinceramente, se tiña 7 metros de longitude, se eran dinámicos, non me parece un tema o suficientemente importante como para debatir neste pleno. En canto ao número de arcos, vou dicir que este ano se colocaron 114 arcos ou puntos de luz e no ano 2014 110, porque están aí as facturas. Sorpréndeme tamén que recorde exactamente cantos puntos de luz se puxeron en cada rúa, algo que realmente me sorprende, non? Que ten unha memoria prodigiosa. Ben, tampouco me parece lógico porque nos poñamos a debatir se na rúa B este ano se puxeron 7 puntos e o ano pasado 6, ou porque eu entendo que foi un alumeado similar, se cada pois baixou un pouco en calidad, pode ser, non son unha experta en iluminación, pero
Decir que na Praza de Abaixos foi insuficiente, pois esa é a súa opinión. Tamén lle podo decir que na Rúa Colón, pois, e o kilómetro cero quedaron espectaculares co teito de luz, que o árbol de Nadal tiñan os adornos que non tiñan os outros anos e que foron... Eu creo que está ben. É que claro, é que isto... Tenta alcalde quere facer, se lle permites, quere facer unha cuestión que eu creo que é importante, non? Para... Sí, máis que nada, non por interrumpirte, Gate, que estou totalmente de acordo. Temos a sorte de poder debatir no pleno de Xaneiro do alumnado de Nadal. Por qué? Porque lle pasamos ao señor Crespo o mismo día que pediu os datos, o mesmo día que fixera a solicitud de datos, no mesmo día démoslle a copia de todo o expediente. E sen funcionarios, sen policía vigilante, parece, non? Non, directamente eu vinde a copia, o señor secretario de diante, pregúntame cando llevamos ese. É unha cousa que botan de menos os funcionarios aquí, ter que estar de policías. Quero dicir que podemos debatir do alumnado de Nadal no mes de Xaneiro. Se fora con vostedes, pasaría o mes de Xaneiro, pasaría o Cecido, Semana Santa, que ali despois ha de guardar a vigilia, empezaríamos a debatir do Nadal. Ou das mareas que non a queren facer, as procesións, se pode haber moitas cousas. Entón, creo que as cousas cambian. E como digo vostede, o movimento demostra andando, é dicir, con actos, e estes son actos, permitir que ese debate no momento que debe haber o debate. Eso antes de que tampouco ten moito sentido o debate, quero dicir, non é algo tan fundamental como para... A oposición ten o dereito e nós respetamos... Eu pido respeto para a oposición de que queira ter este nivel de emocións. Cada un fai as que queira. E ten todo o dereito, faltaría máis. Gustaríame rematar. Sí, gracias, perdón. Pois todos estes datos os que falábamos eran datos subxectivos, pero evidentemente o que non é obxectivo é subxectivo, totalmente obxectivo, foi o aforro de 3.500 euros, non 2.500 euros que se fixo nesta partida. Parte destes cartos destináronse a mercar os materiais para a realización dos adornos de Nadal que se implicaron os colexios, todos os colexios dos concellos ou todos os alumnos e incluso as AMPAs. Esta medida sin que incrementou o número de visitas á rúa principal de Loriga onde se colocaron estes adornos e coa conseguinte dinamización do comercio da hostelería local que a afluencia de persoas pois conleva. Tamén se mercaron bolas de Porispan para as rúas de Luis González Taboada a petición dos comerciantes desas rúas. En canto á decisión de acender o alumeado o día 11 de decembro, pois esa foi unha decisión tomada despois de consultar nunha reunión cos comerciantes, cos representantes do comercio local. Nesa mesma reunión foi cando me pediron as bolas de Porispan, porque lles gustaba a idea de adornar as árbores da rúa principal en Loriga e pediron algo para eles tamén. Entón, esta medida de encender o alumeado día 11 o que pretendía era a disminución do coste enerxético e foi perfectamente entendida polos comerciantes e consensuada con eles. Podemos prender o alumeado de Nadal pois no mes de novembro, como fan en moitas grandes superficies, pero que non creo que dudo moito que se incrementen as ventas con esa medida. É dicir, a xente precisa cartos para mercar, non alumeado de Nadal. Non sei se queren decir algo máis. Non, bueno, eu creo que está debatido. Que non rematei, non remateis. Gracias. Eu sabes que a ti eu son capaz de quitarche a palabra. Adiante. Ben, a baixada foi de 3.500 euros, non 2.500. Se sabe perfectamente que se prendese o alumeado día 1, pois de decembro que non influiría no presupuesto. Para que non entenden, que les deixaron 2.500 eran 3.500. Claro, son 3.500. Que non poden inxuriar a xente así. Eran 3.500. Son 3.500 é a diferencia. Se prendese o día 1 de decembro, como se prendeu no 2014, non iba a influir no presuposto, porque no orzamento que me pasaron, porque non se falou da data de encendido. É dicir, eso sabe vostede perfectamente que non ia a influir. En canto a calidade e o deseño, pois é algo subxectivo. O número de arcos foi superior, é dicir, que non ten sentido isto. Remate. Moitas gracias, non sei se queren decir algo máis. Disculpas, Cate. Ben, creo que a moción é suficientemente importante, molesta o suficiente, porque houve tres voceiros nesta moción, o cal me satisface. Esta moción non tiría nada que obxectar o grupo do Partido Popular, nada, pero nada, porque puxeran o lumbrado que puxeron. Porque cada un é dono de poñer o que estima oportuno. Ni siquiera viría a colación. Non nos molestaríamos en facer unha moción.
Esta moción ven única e exclusivamente pola verborrea do señor alcalde, por acusarnos ao anterior grupo de goberno, porque ten unha obsesión connosco, non sei por qué, porque non se dá conta que é o alcalde, non somos a oposición, e quere intentar botarnos sempre da súa encima constantemente, en vez de dedicarse a gobernar, que para o que ten que facer, é o que ten que facer e é o que dixeron os lariñenses. Por tanto, como realmente entendemos que a súa obsesión connosco chega hasta rozar a paranoia de decir que se aforran onde van 15.000 euros, por eso ven esta moción, se non viña, porque o que di Katia, estou de acordo con ela, claro que é opinable, é dicir, claro que é opinable, pero é que eu iso ni siquiera me iba a meter no tema, eu métome no tema porque se nos acusa a nós, e non hai un desmentido posterior. Sí, pero eu estou dicindo que esta moción, na parte que vostede fala, pode parecer chorra, porque é certo que aforran uns cartos, pero que vostede mesmo recoñece que ao mellor pode ser de inferior calidade. E aseguro eu que non é o mesmo un arco dinámico con arco fixo. O arco fixo costa menos con arco dinámico. Pero iso é respetable. Eu non digo que haxa que poñar arco dinámicos. O mellor o alumbrado, o mellor o alumeado valía suficientemente. Eu non me meto neso. E vostedes quixeron aforrar aí 3.500 euros. Perfecto, aforraron 3.500 euros, pero non poden dicir que aforraron 3.500 euros poñendo o mesmo co ano pasado, porque iso é o que é mentira. Se eu que me queixo era mentira, non me queixo de que vostedes aforran 3.500 euros. A ver, similar sí, pero, a ver, sí, perfecto, non o botei todo, pero estaba eliminado o Concello, que este non estaba, por exemplo. Bueno, naquela maneira. Eu remato dicindo, por favor, que o importante desta moción é que o señor Cuña recoñece que o que puxo nas redes sociais outra vez é que non desmenteu, pero que xa o recoñecido, que xa o é importante que recoñece co erro, sí, pero non lle gusta recoñecelo, que o que estou puxo nas redes sociais o desmente, e polo tanto é mentira. E segundo, que me parece moi ben que lle pida a concelleira disculpas en persoa, pero xa que a acusou veladamente nas redes sociais, como mínimo debía poñer nas redes sociais ou nos medios de comunicación, porque eu non vin, eu entero unha hora, por exemplo, de que vostede falou que a concelleira, porque eu non tuve unha ocasión de falar con ela, a mí non me dixo nada, pero en todo caso pareceme moi ben que vostede se disculpe, pero se eu a vostede o agredo verbalmente nun medio, debo, se despois recoñezo que me equivoquei, debo de facer un acto de desagravio nese mesmo medio. Procedemos a votación da moción, si queremos claro. En todo caso, eu que pido é rigor e pido de que se deixe de facer a oposición e que se goberne. Tomamos nota dos mestres do rigor, como quedou claro este pleno. Dende a lembranza ao señor Scrooge, vamos a pedir proceder á votación. De acordo? Votos a favor da moción do Partido Popular? Votos en contra. Desde a paranoia do rexidor, vamos a votar. Pase o segundo punto, xa está no mar. Nos traen unha moción por urgencia. Ben, nós temos unha moción por urgencia que agora vamos a explicar, relativo á penalización. Antonio, creo que tiñas ti copias. Entregalle unha copia a cada grupo político, mentre eu vou explicando a moción de urgencia por si procede. O motivo desta moción terá que proceder ao razonamento de urxencia. Sí, claro, é o que vou explicar. Non a moción. Non, é o que vou explicar. Eu vou explicar porque atrae de urxencia. É o que vou explicar, nunha moción. Nós traemos esta moción a este pleno porque se nos acusa neste momento veladamente de estar implicado directamente para que somos contrarios á penalización das rúas de Lalín. Vamos a ver, señor Crespo, é que ningún secretario ten copia da moción sequera, entón isto é pouco serio. Non se preocupe, é moi pouco serio. Que quedaras unha cada... Non, pero eu espero que non se preocupe, que a entregamos, temos telo. Pero faga. Quere usted? Non, moitas gracias. Ben, argumentese tan amable a urxencia da moción. Sí, gracias. Esta moción, nós o que pedimos é que un proceso complicado como son todas as penalizacións, e a min constame, o que queremos é que non se nos acuse a nós de torpedear algo que nós intentamos facelo e que me gustaría que se fixera algún día cando se poida, pero que se nos este botando basura encima a oposición nun tema que nós non tivemos nada que ver con como saleu.
porque, mire, vostedes cando lle sale unha cousa mal queren botar a nosa culpa. Ahora mismo está no candeleiro o tema de penalización sí ou non. Vostede afirma que vai continuar ca súa teima, na que ao mellor, nalgúns aspectos podríamos chegar a un acordo, pero depende de vostede, non de nós. E, sobre todo, o que me preocupa a min é que, no seu momento, que creo que, ás veces, da mí dame a sensación de que casi tiña menos oposición daquelas que agora. Eu recordo que naquel momento, o 10 de xuño do 2004, ten que argumentar a urxencia desta moción, non entrar en debatir unha moción, por favor. Vostede sabe o mecanismo mellor que a min. De acordo. A moción esta, a urxencia, é porque agora mesmo é un tema candente e cando está de actualidade. Por lo tanto, creo que se debe debatir agora, donde os comerciantes están falando na LIN, se peatonalización sí, peatonalización non. Ese nos está botando encima o grupo da oposición o morto de que nos queremos torpear a penalización. Motivo polo que traigo a este pleno é se nos deixan debatilo por urxencia agora, pois traeremos ao próximo pleno. Vale, dúas cousas. Invito-lles a reunión que temos anunciada cos veciños o día 2 de febreiro, martes. Entendo a búsqueda dun titular, está ben, é legítimo, é política. Procedemos a votar a urxencia da moción. Votos a favor da urxencia da moción, menos Manolo de Castro. Ti tamén, bueno, todos. Votos en contra, grupo de Barro. Non levantabas, Manolo. Vale, punto seguinte, por favor. Como se pregunta. Sí. Manolo, estás arrimando moito. Como? É que, Manolo, que aparte sabes que tamén moi bo rollo contigo, hai días que son, hai cosas que son desesperantes, non hai problema. O mesmo día que me fagas o resumen do primeiro libro. Eu creo que isto é... Vale, veña. Vamos a la, veña. Pasamos ao seguinte. Tamén che dirá Manolo que sabe moito deso. Non, deso non sei, só fixe unha vez. Vale, non sei, a verdad. Ben, de momento ganamos un cero. Voulle facer unha serie de rogos. Eu vou dicir polo que os fago, porque non debía facelo desta forma, pero vou dicir polo que os fago, vou argumentar. Independentemente que... Os rogos son rogos, me parece. Os rogos, sí. Veña. Fago estes rogos porque cando me fai preguntas no seu muro de Facebook, joder, e non me podo contestar, perdón pola expresión. Estou dicindo que é un rogo, É que de verdade non está adaptado. Un rogo, non? Aí está. Lea, por favor, veña. Fago estes rogos porque cando me fai preguntas no seu muro de Facebook non podo contestar, que dado que me bloqueou vostede en agosto do 2014 cando puxo un impost. Que nivel? Perdón, por favor, subo nivel. Puxo un impost nada ofensivo que decía, era o 15, estaba en Soutolongo, desde o Clube Náutico de Soutolongo. Non sei por que lle sentou mal, porque vostede estaba falando do Clube Náutico de San Vicente, e bloqueou-me. Non sei ninda por qué, porque realmente non era ofensivo. Además, estábamos de borrollo. Perdón, non. Entón, a raíz de eso, non, pero déxame ver, a raíz de eso, como non lle podo dar resposta no seu muro, que me gustaría, pero como non podo dar resposta no seu muro, vou utilizar o pleno. Cando vostede me pregunta cousas que non podo respostar, vou utilizar o pleno para... Vamos a chegar a un acordo vostede máis eu. Se vostede me roga que lle abra un muro de Facebook, a vostede non ten problema. Non lle rogo nada. Voulle decir o que lle rogo. Eu acepto yo. Voulle decir... Non. Que nivel, Dios mío. Voulle decir o que lle rogo agora. Que nivel, Dios mío. Eu non son amigo teu, tamén quero. Eu sí, perdón, independentemente do muro de Facebook, eu son amigo teu, non ten nada que ver, vale. Eu tamén na vida privada, veña, adiante. Polo que para darlle respostas voulle a dar a través desto. Rógolle que non minta cando afirma que no Senado cobro 6.000 euros, porque sabe vostede que é mentira. Se quere doulle exactamente un certificado do sueldo que teño, que vou ter, que ainda non cobrei o primeiro, no Senado. Ahora onde está cobrando? Digo. Ahora mesmo, do Senado, desde o día de toma de posesión do Senado. Da Deputación? Non, é bueno, está ben. E a 4. Está ben, niña. Aparte me vai quen que me confese, non ve que é incompatible. Non renunciaches, porque caeu a túa renuncia na próxima do pleno caeu, non? Retiraches a renuncia.
Non, eu retirei, a ver, o día 4 pedí unha baixa de dedicación exclusiva na Diputación, por lo tanto estou sin soldo. Entón, deronme de alto ao Senado o día 13. Eu creo que podes coas dúas cousas, Pepe, faime dos. Veña, adiante. Claro que podo. Xa sei que sí. Claro que podo. Veña, sigue por favor. Rógolle que non minta cando afirma que no Senado cobro 6.000 euros porque sabe vostede que é mentira. Eu cobro o mesmo que calquer senador do Estado español e que de calquer grupo político. E debería saber vostede que non é esa cantidade, e non teño inconvinte en cando teña a primeira nómina pasarlle unha copia, se quere mandolla. A diferencia entre vostede e eu é que eu non digo que non ia a cobrar, despois cobro. Segundo, prégolle que non minta afirmando que tentamos torpedear a penalización. Foi vostede o que o fixo mal e agora pretende botarnos a culpa a nós. Eso non é lixítimo. Seguinte rogo. Prégolle que non minta afirmando que nas súas xestións que a TVG, pola gala, mediei para que lle costara máis. Foi vostede quen afirmou, despois de reunirse co director da TVG, a máis que a directora, e deu unha nota de prensa dicindo que lle iba a costar 7.000 euros menos. Agradezco yo, teniente alcalde, que me apague o micro. Sabendo que era mentira. Porque ten vostede un morro. Bueno, porque sabendo, perdón, eu estou facendo uns rogos. Sabendo que era mentira porque xo tiñan tratado ese mismo día, que eu despois entereime. Cando caíra, como os testigos son o director xeral do ente e a mala directora, miramos o que chamase así, director xeral do ente, o señor Sánchez Izquierdo. Polo tanto, eu tamén teño amigos e tamén pregunto, mire, vostede pode pensar o que queira, porque xa sei que non me cree, pero mire, cando eu vin vostede unha nota de prensa, cando eu vin vostede... Remate co rogo, por favor, veña. Eu vin unha nota de prensa onde decía que aforraba 7.000 euros. Por favor, continúe co rogo. Non quero. Vale, moi ben, non quero, porque xa mo explicou o señor Sánchez Izquierdo. Sí, adiante. Sí, pode explicar. A señora Rosalía Tregolle que non minta cando di que no programa de pobreza pouco levaron as empresas de la LIN. Debería vostede saber que o que ten que salir a concurso, cando ten que salir a concurso por lei, gana que non gana. Non se preocupe que de poder van a falar moito próximamente, non se concello, Non se preocupe. Pode estar tranquilo. Non se preocupe. Non, eu non me preocupo. Eu non son o que me ten que... O que se ten que preocupar non son eu. Non se preocupe. Pero vostede non se preocupe que eu estou moi tranquilo. Non falo de vostede. Non se preocupe. Que non falo de vostede. Prégolle que non minta cando afirma que nos potenciamos a aparición de áreas comerciais, porque facía un decálogo, non sei se se acorda, teño aí, a mí mandaron unha captura, porque como non teño acceso ao seu muro, teño que mandar unha captura. Dice que eu que nos potenciamos a aparición de áreas comerciais. Mire, teño aberto a Antonio Rodríguez, que me pode ver, sin problema. Apareceron elas como noutros puntos de Galicia, porque lles interesaba, e de acordo ca lei non podíamos bloquealas. Se un área comercial pide licencia e cumple, non podes bloquealas. Por lo tanto, ya se podría seguir con todo o que me preguntan no seu muro. E ao día seguinte, non respostaron nada. Eu, cando queira que lle responde, pregúntenme por un cauce adecuado, eu non teño un convite en respostar. Eso, en vez de facermo nas redes sociais, fago vostede nun periódico e o día seguinte ten a miña contestación. Seguinte rogo, señor Castro. En orden do día, eso xa dixen antes, espero que se arregle, tal é como perceptivo que os puntos, en vez de vir mocións do grupo tal, que poñades cada un, os que quedades, o tal é o mesmo, pero polo menos sabemos que moción toca de cada golpe. Seguinte rogo. Eso é como se debe facer. Eso non quere dicir que ninguén votou ninguna culpa, porque nós tamén o facíamos. Gracias por non votarnos ninguna culpa. Seguinte rogo. Rógolle que felicite a presidenta da Diputación por haber escollido o Concello de Lalín como símbolo da arquitectura de futuro e de que o que queda aí para os nosos fillos e netos. Pois mire, para unha vez que temos unha gran presidenta da Diputación, vamos a facer encantado. Perfecto, pois encantado. Perfecto. Mire, non afirme o que eu non dixe. Eu vou estar na comida. Xa sei. Comprei a miña... Pero se pongo en medio, eu non o dixe. Non, sabemos, dende primeira hora que sabemos que non é así, sabemos, vale? Sin problema. Eu fui a un programa donde me preguntaron da radio de Radio Voz e dixen que iba a ir a comer. Esta mañá confirmei... Román tamén vai ir comer. Escoita, Pepe, confirmei co conselleiro que efectivamente que sí que viñan. O sea, que non se preocupe que non hai polémica con isto, vale? Veña, máis. Pero non me comunico xa mete a... Seguinte rogo. Felicita a presidenta da Diputación porque colleu de 16 concellos colleu Lalín, e de Lalín colleu 2 obras, e do Deza colleu 3. Eu algo tuve que ver modestamente con eso, por certo, polo que foi un ampliamente criticado, e asumo porque políticamente é criticado. Eu creo que temos unha excepcional presidenta da Diputación que
e sobre todo comparada con que había antes. Estou encantado. Seguinte rogo, veña. A ver, a felicitación vai porque escolleron unha obra, pero seguro que escolleron, supoño, que algún equipo técnico que puxa a presidenta a funcionar. Teño idea. Pero era un reclamo turístico, e sale por 2 veces no vídeo, arranca co Concello de Lalín, co ollo ese de Boi, donde vai a ver o programa de televisión esta tarde, arranca e termina tamén cunha visión xeral da parte sur do mesmo. Sí, biche lo que estaba in Fitur. Parece moi ben a caña que me destes e a caña que aguantei polo edificio, pero algún día tamén cobrarei os réditos. Señor Crespo, E aquí queda. Prégolle que se reconsideren os traballos, porque, a ver, señor Cuña, entre as súas múltiples virtudes ou defeitos, que non sei se é virtude ou defeito, porque políticamente pode ser virtude, pero técnicamente defeito, asegúrolle que se pasa algo ca fraga de Catasós, vai non botar a culpa a nós. Estou no vendo. Entón, mire, que Fenosa iba a follar un contencioso era visto porque xa mo habían dito a min. Non é ninguna novedade, xa mo iban poñer a min, non é que yo iban poñer a vostede, xa mo iban poñer a min, que xa mo dixeron. Por lo tanto, siguen aí mesmos. No seu momento aprobouse aquí, na anterior corporación... Perdón, cale o rogo? O rogo é que, como se aprobou aquí facer o ENIL, facer un estudio para ver a viabilidade do ENIL, nos encargamos de un catedrático un informe. E a concellera dixo que eso non valía para nada, e que iba a facer cos técnicos do Concello. Non vamos a entrar. Bueno, eso é o que se me dixo a min. Entón, eu que prego é que se reconsidere o informe que había feito por parte do catedrático, que se estudie, que se evalúe, pero é que se faga algo, porque en 6 meses non fixestedes nada. E agora a culpa, se pasa algo, xa sei que a culpa é nosa, seguro de todo, e levamos 6 meses fora do goberno, pero eu creo que ainda que levemos 4 anos vai ser culpa nosa. Por lo tanto, mire, eu oferecíndolle a Fenosa... Seguinte rogo. O rogo é que o que nós lle ofrecemos a Fenosa, que se reitera que se negocie, se é posible, se negocie ca empresa, por parte do Concello de Lalín, se negocie ca empresa unha solución alternativa. Como estábamos facendo nós, que se negocie ca empresa, e non que se queira ir de guai pola vida dicindo, é que eu voume atar aos árboles. Non, vostede non ten que atar ao lado, faga o traballo que este feito. Mire, se hoxe estuvera declarado ENIL, se cada cambiaba a cousa. Entre o defensor do povo, e máis que isto fora un ENIL, que eu non sei se é viable ou non é ENIL. Vamos a ver, isto é un momento de robos. Eu podo estar debatindo con vostede as horas que non teño máis robos. As preguntas por escrito xa tenamos. Por escrito non, pero as preguntas quero lelas, teño dereito a lelas. Pois adiante. No pasado mes de decembro celebrouse a reunión de premios ladinenses do ano, que contou cun xurado no que aparecían representados membros de varios colectivos sociais, culturais, deportivos, medios de comunicación e unha amplia representación do grupo de goberno. Un xurado ao que o anterior goberno convidou na primeira edición e que rexeitou a oposición a participar como representantes. É a primeira vez que estou aquí. Que declinaron a oposición ao mesmo. É a primeira vez que estou aquí. Eu invitei, cando creei os ladinenses do ano, invitei a oposición que rexeitou vir. Pero eu invitei-nos, vostedes a nós nos invitaron. E me preguntou cal foi o motivo polo que non se convidou a ninguén representante da oposición, que representamos o 45% dos ladinenses, neste caso do Partido Popular, a formar parte deste xurado dos premios. A segunda pregunta é, na última semana levouse a cabo o fallo do premio Aldea Singular, que conta con unha importante dotación económica e na que estiveron como membros do xurado só concelleiros do cuatripartito. Pregunto, cal foi o criterio? Non, técnicos máis os concelleiros do tripartito, me refiro a concelleiros, só do cuatripartito. Cal foi o criterio que se seguiu para elixir os membros do xurado? Habendo unha representación tan nutrida do grupo do goberno con ata 4 edís que caso conforman a maioría dos membros, cal foi o motivo polo que non se convidou aos membros da oposición a formar parte deste xurado? Ustedes que son tan transparentes. A terceira pregunta. Eu creo que é polo mesmo que vostede non está no Rueiro, seguramente porque non queren vir. Vale, outras cousas. A mí non me convidou. Unha cousa é o Rueiro e outra cousa, agora lle vou a decir, no decreto asinado polo alcalde con data. Porque me convidou a mí o tema de escoller os das capas, estamos aquí, non pasa nada. Vostede non estaba na corporación. Bueno, certo. Vale, Nin ao Partido Socialista, non? Perdóname. Eso, cando, eu se quere, estou no rogo de preguntas, eu se quere explico como foi. No. Que levante a man aquí se hai alguén que quere que... Seu avó, mire, seu avó e seu pai foron os primeiros capeados. Non utilice termos familiares, por favor. Vale, alcalde se quere, pero... Foron os primeiros capeados. Pero de que
De que está falando? De que está falando? Agora vais a remitir os mortos de... No, pero quero dicir que eu non era sectario nese aspecto, porque lle dei sempre participación a todo o mundo. Outra cousa é que non quixeron participar. A mí non me diga, vostedes que reparten, Nicolás, vostedes reparten 15.000 euros e a oposición, que somos o 45% da representación da NES, ni nos convidan a un para estar aí mirando e opinando, que obviamente un voto non decide nada. Mirando e opinando. Seguinte pregunta. Punto. O terceiro, eu fago a elección, pero sin criticar a ninguén. Eu digo unha cosa, falar de niveis intelectuais a vostede molestalle, pero falar a vos, pais e tal, a vostede dalle igual. Claro, é unha cousa curiosa. Eso é mentira. No, sí, claro. No decreto asignado polo alcalde con data 28 de decembro de 2016, será 15, non? vemos que nos orzamentos susceptibles de dar de baixa figuran as seguintes partidas: inversións no campo de fútbol e rugby 30.000 euros, programas de mellora de camiños municipais de Agadir 35.392 euros. E pregunto, por que non se executaron esas partidas en 6 meses? Por que, tendo en conta as necesidades do campo de fútbol, que son bastantes, e dos bacheos nos camiños do rural, non se gastaron esas partidas nos cometidos para os que estaban consignados e se deron de baixa? Esa é a pregunta 3. A pregunta 4 é: no caso do decreto de 8 de xaneiro de 2016 relativo ao inicio do expediente para o estudo dunha concesión dunha distinción honorífica a Antonio Presas, que é un decreto, porque se ignora por completo o Partido Popular nomeando 3 membros da comisión sin o máis mínimo diálogo con nós? É este o diálogo do que fai gala vostede cando unha distinción que debería dar por unanimidade está tentando provocar xusto o contrario? Vostede faloume a min de a posibilidade de Presas e a máis de outra persoa. Dixenme que estudiaba e que falábamos, e de repente firma un decreto e nombra a 3 moi neutrales todos. Parece moi ben, eu respetos, pero se vostede tuvera a delicadeza de decirme, non me vostede un, eu non me 3, non me vostede un, eu era nomeado... Eu vou contestar, pero só vou decir unha cousa, mira, é o máis sincero que vou decir en todo o pleno. Dame moitísima tristeza a súa falta de elegancia e categoría neste tema. Bueno, é increíble, É increíble. Vostede o que provoca é que algo que eu podría, que nós podríamos votar a favor... Seguinte pregunta. Vale, vostede provoco a adrede para despois quedar vostede de guai e nós de malos. Que tristeza, Dios mío. Sabe vostede que eu non teño nada en contra de Antonio Presas. Seguinte pregunta, ou retiro ya a palabra. E vostede pregunta quinta. Observamos que hai moitos decretos asinados 29 e 30 de decembro de 2015. Dios mío. Algúns deles bastante calado e moitos deles abocando a alcaldía competencia da Xunta de Goberno. Pregunto, por que non se convocou a Xunta de Goberno para o día 30, como facíamos nós, e metíamos todo o que había do ano, todo. Nós sempre facíamos, en vez de facer esos decretos, facíamos unha Xunta de Goberno extraordinaria o día 30 e metíamos todo. O punto 6, a pregunta 6. No convenio asinado entre o Concello da Illa a Fundación Adega, estaban estipulados unha serie de requisitos que debería cumprir a mesma para liquidar o importe pactados. Como queira que se cumpriron os plazos amplamente, preguntamos cal foi o resultado da pesaxe do lixo de Goiás despois de ubicar os composteiros do programa piloto? Tamén, segunda dentro desa, tamén se contemplaban composteiros comunitarios na periferia de Lalín, onde están feitos ou onde se van facer. A terceira é canto se leva liquidado a adega polo traballo realizado hasta agora. O punto 7 vou a saltalo. A pregunta 8. Aprobouse unha ordenanza para a apertura do parking que decía cando era gratis e en que condicións en que condicións cando era gratis e modificouse. E preguntamos, modificouse dita ordenanza porque entendemos que non se está a cumprir, pero poden modificarse. Vostedes nin entran a lei. Pero quen do goberno municipal é o responsable de que non se cumpla a norma? Sabe que o parque... Digo que sabe que o parque tamén paga para xente do Partido Popular, sin problema, de vostedes, digo, que non van por ali, Eu vou... Perdón, eu vou... Eu vou desencando, porque non vou ir. Ou quero que non vaya? Non, quero que vaya. Vale. Ben, eu que digo é que aprobouse unha ordenanza. Eu non a critico. Aprobouse... aprobouse unha ordenanza. Eu pregunto por que se está a cumplir. Deixenos xa non sufran máis. Non, mire, eu que digo é, se é así, que o goberno municipal non está a cumprir a ordenanza, porque non a cambia a ordenanza, teñen maioría, pero además ao mellor hasta tiñen o noso apoio. Que sea gratis o tempo que falta.
o tempo que faga falta. Por lo tanto, vostedes o que non poden é aprobar unha ordenanza Seguinte pregunta, por favor. dice que vamos a contestar. Seguinte pregunta, por favor. Veña. Intenta aproveitar a última pregunta é teño que reconocer a experiencia que intentar en todas as preguntas tal. Faga a pregunta a ver, a última fago a última se me deixa. Claro. E a sete se queda tamén. No, esa salteina porque se direi por qué. Moitas gracias. Sabe como yo agradezco. Porque primeiro non me quiso dar leña, ahora salto unha pregunta. Está vostede moi cambiado, agradezco moito. Oye, direi. Porque se retirou a moción de ampliación da zona azul na Avenida de Buenos Aires, para dar caña política. Se como dixeron públicamente, hai consenso de todos, os afectados, ou non é así. O sea, eu pregunto, porque vostedes traen unha moción, retiran, dan o seu dereito. Moitas gracias pola súa pregunta. Moitas gracias pola súa intervención, señor Crespo Iglesias. Seguinte punto, nada máis. Gracias a todos pola súa paciencia e rematamos o pleno de hoxe. Molestes a mí, está pasando María Bea. Aí te lo di. Pensei que me debes unha copia para mí. Buscando.